Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana estaremos con todo un emblema da televisión, Xacobe Pérez, que ademais agora é o presidente da Asociación Cabalo Galego. Tamén falaremos de cans e gatos corresponsables do refuxo de animais de Cambados, que ademais van vir moi ben acompañados de dous gatiños moi pequerrechiños os que hoxe lles queremos atopar un fogar. Tamén coñeceremos a vertente máis social do Festa Clown que se está a celebrar estes días en Vilagarcía. Por suposto, moitísimos eventos, estaremos no Carme dos Pincheiros da Pobra do Caramiñal, tamén na Festa do Mexillón de Cabo de Cruz, na Festa da Auga de Vilagarcía ou na Feira do Cabalo de Meis. Benvidos e benvidas ao Verán Verán, comezamos. Pois arrancamos este Verán Verán na Festa do Carme dos Pincheiros da Pobra, 4 intensos días con multitude de actividades, entre elas os tradicionais desfiles dos xigantes e cabezudos, distintas propostas musicais, incluído tamén un concerto das fillas de Casandra ou os famosos sanjuerguines. Vémolo todo na seguinte reportaxe. Cedo torreiro da festa, eu fose sempre a primeira en sacarei a bailar os mociños, mociñas de... Que tal, Dani? Moi boas, familia de Verán Verán. Sei que vos estou dando unha envexa terrible. Mirad o espectáculo que teño aquí detrás nas festas do Carmen de Pincheiros, aquí na Pobra do Caramiñal. Nos imos falar coa xente da Pobra, con veciños, con asistentes que veñen desde todos lados para que vexades que maravilla de festa teñen aquí na Pobra do Caramiñal, nas festas do Carmen de Pincheiros. A miña tatara estaría contenta. Moi boas, que tal esas caras de felicidade, disfrutando da festa do Carmen? Claro que sí. Que sodes de aquí, veciños, visitantes? Somos de aquí. De onde eres? Eu son da Pobra, xusto. E ti? Eu de Ribeira. E por aquí o cabaleiro? Eu aquí de Palmeira, de aquel lado. De aquí ao ladiño. É que sodes fans das fillas de... Casandra? Casandra. Sí, moi fans. É Sí. a primeira vez que os vedes en directo? Non, xa fomos varias veces. Ai, sí? Sí, estamos encantados con ellas. Xa rimos en Ribeira. Xa as vistes? Sí. Entonces declarámonos fans absolutos. Absolutos, sí. E por aquí, de Ribeira. Tamén, de Ribeira. E de Ribeira. De Ribeira, de Ribeira. Pois aquí temos un grupo de ribeirenses que veñen á Pobra do Caramiñal a disfrutar das fillas de Casandra. Era eco, era eco, era eco, a que fixo soar a nosa voz. Eco é como quere ser, nunca lo era castigou, sen dixela ter propia voz, e coa súa dor, lonxe do temor, facémonos eco. Moi ben, estamos cas fillas de Casandra, con Sara e con María, que son as encargadas hoxe de amenizar as festas aquí na Pobra do Caramiñal. Que tal, como levades, chicas? Pues moi ben, a verdad, moi contentas. Moi contentas? Direo que sí. A primeira vez que estades ou... Na Pobra sí. Na Pobra sí? De Casandra. Individualmente xa estivemos na Pobra. Bueno, me imagino, pero para amenizar a festa... Para amenizar a festa a primeira vez, que tíamos moitas ganas, A a primeira verdad. vez. É que como se ve a noite? Moi ben, ademais a temperatura o día está chulísimo, así que eu penso que sí, non? Que se vai encher isto de xente e vamos a bailar todas. Eu penso que sí, ten pinta. Eu vexo que está a xente aí expectante, con ganas de recibirvos, pero a lo grande, eh? Vos como ides a vivir desde arriba, dando todo? Home, claro, non hai outra opción. Nós solamente facemos un concerto para dalo todo. Sombras de orballo tecen no serán, donas da morte do despertar, danzan coa existencia de aquí pra lá, non teñen nome nin idade, cargan co peso dunha eternidade, se ollas o ceo na escuridade, xunto ás estrelas veralas brillar. Bueno, estamos con Aurelio Resúa, encargado de facer esta, bueno, maravilla, diría eu. Sí. Que tal? Como o viches? Moi ben, ao final tuvemos boa noite, o tempo axudounos, todo moi ben, creo que moi ben, que en xeral o mellor
o mellor premio é ver que hai xente que quedou encantada. A aceptación da xente, non? Sí. Como para non quedalo, cantas kilos de pólvora se queimaron aí, Dios mío. Aproximadamente uns 350 kilos aproximadamente. E da Festa do Carme dos Pincheiros da Pobra á Festa do Carme en Portosín. Por ali tamén moitísimo ambiente e non é para menos tratándose dunha localidade de tan fonda tradición mariñeira como é Portosín. Para honrar a súa patroa organizaron unha completísima programación que encheu a localidade de propostas do máis variado durante 2 xornadas. Houbo sardiñada, a tradicional cucaña, unha competición de remo, por suposto varias procesións, incluída tamén a marítima. No marco desta programación celebrouse tamén unha misa na honra a Virxe do Carme que serviu tamén de homenaxe a Manuel Deán, un home moi coñecido nesta localidade polos seus negocios hostaleiros e tamén pola súa faceta política, que falecía hai uns meses aos 59 anos. Nesta mesma liña, houbo tamén unha ofrenda floral e un espectáculo pirotécnico que tamén serviu de homenaxe a este veciño. A programación completouse con distintas actuacións musicais, entre elas as das orquestras Platinum ou Finisterre. As festas, por certo, remataron ni máis ni menos que coa primeira mascleta nocturna de Galicia. Bueno, pois aquí continuamos no Verán, dende hai anos neste programa queremos concienciar sobre o benestar dos animais e sobre un dos seus principais problemas que é o abandono. Na nosa contorna temos diferentes colectivos que traballan a prol do cuidado de mascotas como cans e gatos. Un exemplo, un moi bo exemplo é o refuxio de animais de Cambados. De novo aquí connosco no Verán, un ano máis. Olga Costa, que tal? Moi boas. Moi boas. Ademais, bueno, estás aí estupendamente acompañada. Contanos con quen viñeches hoxe o Verán. Con Bebé e con Slime. A ver, Bebé é esta gatiña de aquí, Bebé, ¿no? Si, é unha gatiña que leva comigo 2 meses sustos. Apareceu o 25 de xuño, botaron nun contenedor, tiña 2-3 días de vida. Nada, criámola a biberón, aquí a señorita. Claro. Esta é medio humán, porque claro, non... É moi atrevida. Slime, pois collémola... máis tranquiliña. É máis tranquiliño, ¿no? é máis tranquiliño. Que ocorre que cando collemos tamén tiña líquido en abdomen, un traumatismo, a mandíbula rota dun atropelo. Non sabemos se ven o atropelo un coche ou viña dentro do motor e foi o que lle produceu as feridas. Pero bueno, era completamente xa recuperado e xa buscando unha familia. Mira, ano pasado, cando estivechedes por aquí, viñeras acompañada dun can, pero desta volta dixeches teñen que ser gatos. Contanos como está a situación en canto a gatos, non? A todos os gatos que estades atendendo no refuxio, porque a maioría dos animais que tedes no refuxio normalmente son cans, é dicir, son os cans, pero claro, ante situacións como esta, pois o refuxio de Cambados tamén se abriu ao rescate, non? De gatiños como é o caso. Como está agora mesmo a situación en canto a gatos no voso refuxio? Pois como ben dis, nos non temos instalancias para gatos, pero si contamos cunha rede de acollida de xente que se ofrece a axudar e outra xente cando atopa, pois que lle pedimos que ten que quedar con el mentras non lle atopemos unha familia, porque verdadeiramente non podemos facer o traballo que facemos sin a colaboración ciudadana dos veciños para poder ir buscar afogar a todos os gatos que aparecen. É imposible, é imposible ter encerrados tantos gatos como hai na rúa dentro dunha habitación. Aparte que é un foco de enfermedades, claro, contaxios, e non é viable. Entonces, bueno, as casas acollidas son a mellor ferramenta que temos para intentar buscándolle casa a estes gatiños. Claro, colaboración da xente a hora de buscar un lugar onde se poidan quedar, onde poidan sair adiante, pero non sei se tamén colaboración da xente, sobre todo nestes casos tan pequeniños, non destes gatiños tan pequeniños que se non intervimos rápido pois corren o risco de falecer. Non sei no voso caso, pois como vos enterades un pouquiño de onde hai un gato, non, pois nun colector do lixo? Normalmente a xente chámanos, ven por redes sociais ou a mesma policía que a de Cambados, que nos pasa os avisos, mismo concello. Entonces, bueno, pues dependendo da ausencia de cada animal, estamos aí de rapidez, porque un gatiño bebé, se non lle das de calor e non lle das de comer xa,
o gatiño falece. Non é o mismo un gato de 2 meses que un gato de 2 días. Claro, pero bueno, a parte positiva é que podemos dicir que a xente sí que está moi implicada nese caso, non? De cando detecta esta situación de chamar, contactar rapidamente con vos, non? Sí, pero non é solamente contactar, botar unha man, claro. É axudar, porque é moi fácil, mira, eu axudo chamándote, non, necesitamos mans para sacalos adiante, un sitio onde estar, mentras non aparece un fogar definitivo. Entonces, bueno, pues eso é de grazas a xente anónima que está colaborando e, bueno, eles teñen un fogar, porque sacar adiante un gatiño de 2 días a cada 2-3 horas con biberón, durante mes e medio é largo, dice moi rápido, pero hai que pasalo, poñer despertalo cada 2 horas e non durmes. E aparte que despois vas a a glucosa, enferman, entran en shock, entran en parada, tes que reanimalos, ou tes un mínimo conhecementos enlatantes, os bebés falecen enseguida. Claro, iso che a preguntar, porque cando son tan pequeniños é moi difícil sacalos adiante, prácticamente en moitos casos é imposible, e que a veces parece que sí, como que se empezan a recuperar, que comezan a coller peso, de repente, un día, quedan aí. A xente di, bueno, xe ten un mes, non vai a falecer. Non, con un mes tamén pode falecer. Eu fai 2 días tiña 3 gatos bebés criandos, 2, xa te digo, tuveron varias paradas cardiorrespiratorias, reanimamos moi ben, pero o terceiro faleceu. A verdad que sentíme fatal. Levaba unha semana alimentando, pensei que se había pasado a tapa, confíme. Eso que eu teño experiencia, pero confíme, non. Por que pasan esas cosas? Claro, porque que problema lle xurden, non? Decir, citabas agora algúns exemplos, non? Baixada de glucosa. Claro, e non hai maneira, non? Non somos conscientes desa situación e el non é tampouco capaz de comunicalo con algún síntoma, non? Non, eles de repente velos que se van para os lados, intentas estabilizalo, pero moitas veces o baixa a temperatura, empezan a coller unha diarrea fulminante, que xa coa diarrea no caso deste gatiño xa non lle podemos facer mal, ainda que lle puxamos suero, que va, imposible reanimalo. Entonces, bueno, a veces, aparte que era un gatiño que apareceu cheo comido polas pulgas, teña unha anemia moi grande, e, bueno, como decía o veterinario, dimoslle unha semana de calidad, e, bueno, é duro, porque... Claro, sí. Porque estás aí que o que queres é salvar esa vida a todos, pero non podes. Mira, decíaste agora, non? Eses cuidados duros que hai que facerlles, por exemplo, de darlles de comer cada 2 horas, polo día e pola noite tamén, claro, é dicir, 2 horas, cada 2 horas teñen que comer e, claro, moitas veces, pois, nas vilas, nas aldeas, cando, pois, nacen estas famosas camadas de gatos, a xente, pois, por exemplo, ponlles leite de vaca. Contanos un pouquiño, porque creo que non é o ideal, dende logo, non? Non se debería de dar leite de vaca, bueno, ningún tipo de leite, o ideal para os gatos é leite especialmente para gatos, porque ten moitísima grasa, bueno, a falta que collen unha diarrea e fulmínanos. Os gatos teñen unha leite especial, eles deben de comer esa leite. Si por unha casualidade topamos un gatiño de noite e non temos nada onde ir a buscar e tal, eu sempre digo, leite sin lactosa ou leite de almendra para pasar a pura esta noite, templadiña, e o día seguinte a un veterinario a que o revise e lle dé leite para gatos, pero bueno, a veces a mí tamén ha pasado non ter leite, claro, hai que sacar o gato adiante, entón, bueno, pues por unha noite non vai a pasar nada, pero sí que verdade continuo non se debería. Bueno, supoño que estades encantados pois, con estes 2 exemplos e outros moitos que teñen no refuxio de Cambados de gatos que están conseguindo sair adiante con toda a forza do mundo e que, pois, en cuestión de días de seguro atopan unha familia, pero claro, nos contabas esa outra cara da moeda, non? Ese gatiño que se nos quedou polo camiño, que a pesar de todo o esforzo que fixechedes, pois que non fuchedes capaces e ele non foi capaz tampouco de continuar e acabou falecendo. Claro, no teu caso, que estás sempre rodeada de cans, de gatos, eres unha auténtica amante, non, dos cans e dos gatos, xa máis alá do propio cuidado do animal para ti, nese momento, cando xa se nos queda aí, como vives eso? O domingo chirín como unha enana. Eran as 10 da noite, estaba chorando no sofá como... E sentíame tan culpable, non é culpa miña, pero é que pensaba que fixen mal, que non fixen, que lle puden haber feito, que non lle puden haber feito, non había nada máis que facerlle. Xa había 2 días, había tido unha recaída, salvámolo, a segunda recaída non a sobreviveu. A verdade que moi psicolóxicamente, a verdade que non estou acostumbrada á morte aínda, non estou acostumbrada. E aparte teño un cativo pequeno na casa e faleceu estando el veía de biberón, entonces, bueno, xa tiña unha
Un vínculo, un ¿no? vínculo, Claro. entonces, bueno, de repente que me veo con él chorando, unos brazos, chorando con él, él acabó también chorando e decía, mamá, por qué? Lei de vida, fillo, non pudo ser, entonces, bueno, que é tan injusto porque levaba, noites sin dormir, reenganchando para ir para traballar, para estar pendente de que de noite non lle faltara nada, reenganchar no traballo, porque a veces iba con café solamente por o día porque se me pesaban os ollos, solamente para intentar salvalo, e que os 8 días que me falezca, é duro, bueno, e todos que me rodeaban, digo, bueno, que pensábamos que iba a ir adiante, porque se pasou o peor, non, por experiencia, eu non digo que pasou peor hasta que pasou 2 meses, non, porque non, é moi duro, psicolóxicamente fai mella, porque che digo, o día seguinte o luns estaba no traballo, estaba na clínica e o veterinario estaba consolando e me estaba chorando, e dicía eu, non fales xa porque vamos a cambiar o tema porque é que non é que me sinte culpable porque non fixe nada mal, pero Sí, pero non se pode evitar, non? Non se pode dicir que, sí, de dicir, aparte era un gato que era único, eu non había visto un gato tan especial en moitísimo tempo, o cativo que era, e o que tal había sufrido, entonces había posto aí solucións, igual que puse con este, sacalos adiante, e non pudo ser. Non podo salvar todos, evidentemente, pero doi, Bueno, pois se te parece poñamos todas as nosas ilusións nestes 2 gatiños. Nos decías antes que teñen en torno a 2 meses, 2 non? e 3 meses. 2 e 3 meses. A partir de que momento, claro, están agora con vos ali no refugio, se está descoidando ali a tope, e a partir de que momento xa se podría comezar a tramitar a súa adopción na procura, pois, dunha familia para os dous ou quizáis de 2 familias, non sei, como pode xurdir, non? Nosa familia sempre buscamos a partir de 2 meses, que é o que estipula a lei, non se pode dar un animal en adopción antes que teña 2 meses, os gatos deben estar coa nai, neste caso non teñen a nai, pero están xuntos. Claro, sí. Non, están xuntos. Os gatos ou cans teñen que relacionarse con a mesma especie. Con outros gatos, claro. Pero non veñen os problemas que veñen porque veñen as mordidas, non controlan as mordidas, morden, xogan coas mans, morden os pés, porque a etapa de socialización foi nula. Entonces, bueno, nos queremos que mentras sean pequeniños, mínimo 2 meses estén con outros gatos. E xa se ve que se levan de maravilla, que están aí, bueno, bebé está dormindo, creo que non se entera de nada agora mesmo. Son compañeros de xaula, sabes? Son compañeros e querense moitísimo. Xoga moitísimo. Este tamén estuvo moi maliño, pero bueno, tamén estuvo no hospital en Santiago, pero bueno, moi ben, che digo, moi ben. Bueno, entón que a partir deste momento xa podemos dicir que temos, entre comiñas, liñas abertas para facer esa adopción destes 2 gatiños. Lembranos un pouquiño, supoño que lembras de memoria o teléfono, tamén o correo electrónico, como pode a xente contactar, sempre a través ese chamamento que facemos, non? Dende o verán para que contacten co Refugio de Animais de Cambados, pois se queren adoptar a estes 2 gatos ou cando menos a un destes 2 gatos, pois que chamen, outros non? moitos máis Outros moitos máis gatos e cans, pero bueno, cales son esas vías de contacto? Bueno, pois as redes sociais a través do Instagram ou do Facebook, vale, Refugio Cambados, mensaxe privado, e aí mandaránche un cuestionario para que cubras, porque verdadeiramente temos que saber para onde vai o gato ou can, neste caso, bebé non pode ir para unha casa. Pregúntame por qué, porque o quirín eu a biberón, non coñezo os peligros do coche, de outros cans, porque está acostumado a vivir con cans, con coches, entón ten que vir para un piso. Ten que ir para un piso. Os gatos que criamos a biberón non van para casas que teñan finca, porque non saben os peligros. Os demais que rescatamos con 1 mes e medio, 2 meses que veñen de xunto a nai, pois sí, porque a nai xa lle enseñou os peligros de outros gatos, dos coches, pero eu non son gato, son unha persoa, eu non lle enseñen os peligros. Entonces, ahora mesmo a familia ten que dar un perfil. Ten que dar un perfil en concreto de que ten que ser para un piso. Entonces, bueno, aí no cuestionario nos facemos unhas preguntas para coñecer un poquinho a onde vai vivir o gato ou o can. É moi importante que si vives de renda, que se o caseiro permite a tenencia de animais, claro, porque ese permiso explícito, non? Porque en moitos casos a xente que leva o día seguinte devolve porque o caseiro non lle admite o can. Esas cosas hai que facelas antes de contactar co refugio, claro, e depois hai que saber cantos membros viven na familia, se todos están de acordo co novo membro, se van a involucrarse, se non. Entón, bueno, hai preguntas que son de lógica,
porque é moi importante, porque así como adotan, devolven, entonces, bueno, pois eso que non queremos é que o gato ou can veña de volta, nos queremos que sea unha adopción definitiva, porque ao final é teu animal o que estás adoptando, nadie che vai a poñer unha pistola, nadie te vai a túa casa a dicirche, ei, adopta, non. Ti eres o que está dando o primer paso en contactar con nós, por eso pedimos adopción responsables. Bueno, e detrás destes casos, pois temos o de sempre, non? Pois gatos que non se esterilizan ou esas camadas que en canto xurde ese problema a xente lavase as mans e pois desfaise deles das formas máis terribles que nos podemos imaginar, non? Seguimos insistindo niso, non? Na necesidade de esterilizar os gatos se non podemos asumir a xestión da súa descendencia e, por suposto, se hai, pois polo que sexa ou por un descoido o que sexa unha camada, pois lóxicamente pois non botalas a un colector, como foi este caso, non? Sí, a ver, o problema destes gatos non é problema nin das protectoras nin dos concellos. Isto é o problema de xente irresponsable que ten gatos na rúa e non lle poñen un freno, vale? Isto é moi claro. A nova lei exixe que estén castrados, exixen que os gatos estén controlados e non se están facendo. Sí que teño que decir que, bueno, que nos no concello, bueno, de Cambados, sí que é verdade que este ano sí hemos notado un pouquiño a reducción do abandono nas colonias ferais, sobre todo, de gatos, bebés, pero porque hemos feito un gran traballo en colaboración con todos os veciños e amantes dos gatos para que isto siga sucedendo. Pero, bueno, é un traballo que, por exemplo, tiñamos unha colonia cerrada, non había gatos, e agora xa hai 7 novos. Xa temos que volver a collelos e a castralos agora, que chegue setembro. Entonces, esos gatos, porque están aí, quen os tirou? A irresponsable do ser humano, entonces é o que temos que poñer freno. Hai que castrar e castrar é a única forma de evitar tanto sufrimento de animais. Eles non teñen a culpa de estar na rúa, eles non nacen coa condición de abandonados, somos nós que lle facemos a condición de gato feral e de gato abandonado, iso hai que poñer un freno. Temos moitos exemplos de concellos que, bueno, que xa se puxeron en marcha, non, a facer os deberes en canto, pois, esa captura, esterilización e logo solta, pero claro, temos outros moitos exemplos na nosa contorna que, bueno, que parece que aínda vai a cousa pouquiño a pouco arrancando. Por exemplo, nas últimas horas víamos por aí uns veciños do Grove que poñan unha pancarta, non, na rúa reclamando o concello pois que poña en marcha, non, por exemplo, campañas deste tipo, porque lóxicamente pois se poden facer cousas, non mirar para outro lado, non? Aquí, na contorna? Claro, en xeral, como na nosa zona, aquí na zona das Rías Baixas, na nosa contorna, como está a cousa? Están facendo os deberes máis ou menos todos os concellos? De toda a contorna, somente hai 3 concellos que están facendo. 3. E cales son? Cambados, Meis e Vilagarcía. Cambados, Meis e Vilagarcía, son os 3 únicos exemplos que temos. A verdade é que ante Meis saco o sombrero, porque están facendo unha implicación de veciños impresionante. E ademais chama atención, non? Porque un concello, a ver, pequeniño, con recursos limitados e un exemplo neste caso. Levan 8 anos traballando, verdade que me quito o sombreiro. Sempre digo, chapo polos veciños de Meis pola colaboración ardua en conxunto co concello para loitar contra o abandono. A verdade que me estou sorprendida, pero bueno, pódese, sí. Concello pequeno, sí. Hai que querer. Claro. Hai que querer, non hai máis que querer un pouco. Vilagarcía e Cambados xa teñan protectoras, é un traballo que estamos facendo dende fai anos, pero non é que vai non facer Cambados, vai non facer Vilagarcía. Todos os concellos teñen que facelo, están obligados por lei, e todos temos que axudar. E vou a repetir que non é obligación, non é culpable o concello, pero sí que ten que poñer freno a todo o que está pasando, aos abandonos, controlar ese problema. Se non controlamos, non vamos a ir a ningún sitio. Digo porque a nos chámanos todos os días veciños de Sanxenxo, da Illa, de Vilanova, claro, que recorren a vos porque nos seus respectivos concellos non atopan, non, esa solución. Claro, e nos non podemos, porque claro, primero non temos tantos recursos, vou a repetir, non hai instalacións tan grandes, nin debería de existir instalacións tan grandes donde hubiera tantos gatos hacinados, porque finalmente os gatos teñen virus e contaxasen, e eso sería un foco de morte para os gatos. Os gatos teñen que estar controlados, castrados, alimentados, e cando, como fai Cambados, cando están enfermos, pois tratalo. A xente que colabora, como Meis, eso é un traballo que se fai, un gran traballo de coordinación, de loita, de coordinación, de planificación, eso ten como ten que ser, pero arrimando hombro con hombro, veciños e concello.
Bueno, pois facemos tamén ese chamamento ao resto de concellos que andan un poquinho máis rezagados a que espabilen e que actúen, non, no referente a estas colonias felinas. Dicíache antes que, claro, no refuxo tedes isto dos gatos un poquinho así de rebote, por dicirlo de alguna maneira, porque o refuxo naceu en orixe para o cuidado de atención de cans. Nese sentido, deixamos un momentiño os gatos que descansen aí un pouco, nese sentido, sobre a cuestión dos cans, contanos un poquinho como está agora mesmo o refuxo, estades ata arriba, como estades? Bueno, pois seguimos tendo abandonos, non é o mesmo abandono que fai 8 anos, evidentemente vamos moitísimo mellor, hai cosas melloran. Bueno, pois agora mesmo mañá creo que van a recollerse a 2 que hai na rúa, que xa están para recollerse, temos aviso, pero siguen habendo abandonos, sí, non tanto como antes, que antes entraban 2, 3 diarios, agora non, agora a cosa está máis controlada, hai menos reproducción de cans, a xente está máis concienciada, e bueno, pois sí que se notouse o repunte do turismo, de veño co can e chego e deixo non de vou de vacacións, sí que o hemos notado, pero bueno, sacando ese repunte non é o repunte de fai anos, vou a repetir. Antes a xente veña e abandonada, ahora ven, pero non abandona mellor unha semana, non é o mismo que como antes. Claro, non sei se aquilo de que no verán se abandonaban máis é un mito ou se vos, por exemplo, no vosso caso detectades que nos meses previos e durante o verán hai un repunte no abandono de cans. Sí, un repunte, nótase. Non é mito, polo tanto. Non é mito. Sobre todo moito máis antiguamente que agora. Agora un poquinho máis, a xente ahora viaxa máis cos animais, ten onde aloxarse. Seguimos aquí, verdad que en Galicia aquí seguimos tendo problemas na hora de ir cos cans a tomar algo, ou a cenar, ou a picar algo, porque non te deixan. Sí que é un problema, porque claro, escoitas ao dono do bar, non, deixa no coche. Non perdoa. Deixas a teu fillo no coche? Non, porque non pode ser o can no coche. Pois collo marcho, vou busco outro bar de si me admitan o animal. Ao final, concienciación, non educación. Entonces, bueno, ver que en outros países saliendo por Andorra xa hai un respeto que non hai aquí, nadie deixaría un can nun coche. Bueno, te chamarían a policía, te denunciaría un momento, pero bueno, sí que temos que cambiar, temos que cambiar moito neste tema, porque eu entendo que hai xente que non lle gustan os cans e non lle gustan os gatos, pero temos que respetar a todo o mundo por un igual. Chegará un momento que podamos convivir, eu creo, todos. Eu creo que debería ser así como antiguamente. Mira, falabas agora de concienciación e de educación, preparando esta entrevista, vin por aí información de compañeiros de outros refuxios, de outras protectoras, aquí na provincia de Pontevedra, que denunciaban que estaban recollendo cans abandonados, pero con cortes, porque os donos o que intentaban era localizar e arrancar o microchip para que ese can non puidese ser identificado. Paréceme de todo o que lín sobre el referente a abandonos, paréceme a salvaxada máis grande que se pode facerlle cortes ao can, porque premeditadamente vas a abandonar a ese can e entón fas varios cortes ata que localizas ese microchip. Non sei se no voso caso tivechedes algún exemplo desta situación. Nos encontramos esos casos xa fai anos, non é ben agora, xa o temos denunciado, pero sí, siguen buscando a forma máis dolorosa de abandono, non solamente no sentido de xa en sí abandonarse é doloroso, pero en riba producen con hacinamento, con moita maldad o abandono destes animais. Neste caso, quitarlle o microchip, moita xente, noutros casos en Cambados tamén o tuvemos, e no seu día o denunciamos, e siguen facendo. É verdade. Bueno, solamente fora eso. Animais encadeados sin agua, sin comida, mortos atados porque non tiñan agua, isto agora, non estamos falando de fai anos, estamos falando agora, vale? Que agora hai información, todos sabemos, todas hai redes, e ainda que sigamos recalcando e informando, seguimos no mesmo. Que verdadeiramente todo mellorou moito. Cambiou moito, vamos concienciando, vamos mellorando moitísimo. Os cativos veñen con unha educación, unha concienciación, os mestres nos coles involúcranse moito, nos nas protectoras estamos nos coles tamén recalcando, pero ainda hai outra parte que
é minoritaria, pero é minoritaria que nos fai moito dano. Que sigue existindo, claro. Que sigue existindo, fai moito dano. Cada vez que imos por ali, non, dende Canal Rías Baixas as vosas instalacións, pois claro, quedamos abraiados pois de todo o traballo que facedes, da cantidade de cans e de gatos que están aquí coidando, non, e protexendo no refuxio de Cambados, e claro, con vos, todo ese equipo de voluntariado, non? Hoxe, detrás das cámaras, temos tamén a unha desas voluntarias que quixo tamén achegarse ata o Verán Verán. Contanos un pouquiño o papel, non? De voluntarios e voluntarias que tamén traballan e moito, non? No refuxio de Cambados. Bueno, a parte máis bonita é iso, é o voluntariado, porque iso é cando nos organizamos entre todos, botamos unha man, organizamos horarios, por exemplo, ahora xe me acompaña unha compañeira. Mañán estaremos na Lama levando a estes gatiños á Lama Prisión a traballar no módulo de mulleres de violencia de xénero, coa Fundación Erguet estaremos ali. Somos voluntarios que estamos ali, bueno, pois é un gran traballo a nivel social que se fai que moitas veces non se coñece, non sería posible sin o voluntario, porque verdadeiramente isto, inda que é unha persoa que é visible, pero somos moitos os que vamos por detrás, é o que fai tan bonito o refuxo ou as protectoras, é a calidade humana que hai por detrás. A calidade verdadeiramente boísima. Un refuxo ademais que está de parabéns porque, se non me equivoco, celebra o seu 25 aniversario, non? Sí, efectivamente, 25 anos. A veces, cando veñen voluntarios novos, sempre me preguntan como naceu isto? E cando lle empezas a contar a historia, ainda sigues? Claro, porque ti levas dende o principio, non? Hai 25 anos dando a batalla, non? Sí, e digo, sí, tive meus puntos de deixalo, tuve 2 veces de deixalo, estuve a punto, pero isto é como unha droga, que é imposible. É imposible non deixalos falecer, é imposible non darlles biberón, é imposible non chorar con eles, é imposible non chorar cando se van adotados, é imposible. Outro día, onte, veu unha persona desde o País Vasco que adotaron un gato ano pasado con 2 mesiños, e onte veu con el, é un gatazo, impresionante. E o gato primeiro cheiroume e despois dixo, ui, sóname un pouco. Entonces, bueno, ese xesto de que, sabes, de que ao final é todo... Reconforta tamén, non? Ten as súas partes malas, pero tamén despois as súas partes boas. Que conoces moitísima xente, de calquer punto a geografía, unha comunicación intercultural que é preciosa. Bueno, pois, eso debe ser, bueno, pois, as ganas de querer axudar, bueno, do gran voluntariado que hai por atrás. Xente humana, moi humana, que ten os sentimentos e que está aí. E digo, mañán empezamos, xa che digo, na Lama, é un tutorial moi gratificante, pero tamén custa un pouco, pero solamente ver a interacción dos animais ali é impresionante, non hai palabras para describilo. Bueno, pois se te parece, para rematar esta entrevista, imos lembrar que hoxe nos acompañan aquí estes 2 gatiños pequerrechos. Lembramos, Olga, os seus nomes e que pode a xente contactar con vos, non? Este é Bebé, este é Slime, é Bebé. Pois aí están. Este é Bebé. Están fritos, A verdade é que estiveron aquí en Sanxenxo pois gozando da xornada, que se soe dicir, porque non se moveron, botaron aí unha soneca e están de maravilla. E iso, que buscan un fogar, xa non lo dicía antes Olga, se vostedes queren pois interesarse tanto por estes 2 gatos como por calquera dos outros gatos que hai no refuxo, como por calquera dos cans pequenos, medianos ou grandes que tamén tedes no refuxo, pois nada, a través das redes sociais, super cómodo e super rápido, completando ese formulario, non, Olga? Sí, gustaríanos tamén que, bueno, facer un chamamento, xa que estou aquí hoxe, que temos gatos maiores de 1 aniño, 2 anos, que aparecen na rúa e que os abandonan nas colonias, teñen que volver para as colonias, non deberían de volver. Entonces, se alguén ten unha finquiña e podese facer responsable deles, nos mandamos o castrado e todo. Entonces, ponen en contacto con nós, damoslle un gatiño para que disfruten do exterior, porque tamén son gatos de exterior, pero non nos gustaría que estuveran
nas colonias porque aí os botaron unha vez, bueno, quitalos de aí, desa zona. Entonces, non solamente gatos bebés, senón gatos adultos que tamén o necesitan. Bueno, pois queda feito ese chamamento sobre tamén eses gatos adultos. Se che parece, Olga, deixámolo aquí. Vamos a ver se che deixan estes dous pequeniños coller a copa de Martín Codas para brindar, que xa sabes que é tradición aquí no programa. E, bueno, eles encantados da vida tamén de que ti poidas tamén botar aí un grolo. Moitísimas grazas e parabéns polo voso traballo. Moitas grazas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos no Verán, Verán, marchamos de contado ata a Festa da Auga de Vilagarcía. A cidade viviu con intensidade un dos días máis trouleiros, o da Festa da Auga. O día acompañou con temperaturas roldando os 30 graus nunha edición de novo multitudinaria deste evento único, declarado de interese turístico nacional. Milleiros de persoas achegáronse ata o municipio, disque unhas 30.000. Logo da procesión de San Roque, que levou o santo ata a súa capela, litros e litros de auga comezaron a refrescar ao público. Dende os balcóns, caldeiros e mangueiras á rúa, e dende a rúa, lanzamento de globos, pistolas de auga e máis caldeiros. Todo isto nun ambiente festivo no que o bo rollo e a diversión se prolongaron durante horas. O pistoletazo de saída a esta edición de 2024 da Festa da Auga deuno o que fora xogador de baloncesto Fernando Romai. El foi o encargado de dar o pregón subido a un guindastre. Ademais, el, que era o encargado de facer o primeiro lanzamento de auga, recibiu en carne propia un refrescante impacto dun globo, desatándose poucos minutos despois a batalla entre todos os asistentes. E cruzamos agora a Ría de Arousa ata o concello de Boiro, en concreto ata a localidade de Cabo de Cruz, onde recuperaron a súa festa de exaltación do mexillón. Había 8 anos que non se celebraba este evento e a resposta do público non puido ser mellor. Repartíronse 1.800 racións deste produto preparado de diferentes formas. Vémolo na seguinte reportaxe. Bueno, Dani, hoxe viñemos ata Cabo de Cruz, aquí en Boiro, festa do mexillón. Xa sabes que a nos gustanos comer, mira que pintaza ten todo isto, Así que nada, imos a comer isto, imos ver o ambiente que hai por aquí, que está moi ben, e pouco máis. Vamos para a festa, viña. Está muy bien, la verdad, muy buen menú. Cal comeches? Muy bien, la empanadas, mejillones, la hamburguesa, el picadillo, estaba maravilloso. Me encanta venir aquí, Sí. Así da gusto, Probaches o mexillón con sandía, ¿verdad? Sí. ¿Qué tal la combinación? Muy rico, un sabor cítrico muy rico. A panada está buenísima, está todo moi bo. Aparte que ven chiña de mexillón, Está moi bo todo, está moi bo todo. Bota por favor, a mexillón. O mexillón de aquí tamén está rico, non? Está moi bo todo moi bo. Probei o de sandía. ¿Sí? A mí a verdad que me estaba moi ajuado. Prefería os outros. A ver, contanos cal é o outro. Empanada. A empanada estaba moi boa e a hamburguesa de mexillóns tamén me gustou moito. Mellor que a do McDonald's e todas esas. Sí, moito mellor. Sí. O sea, que dices a xente que ten que vir a estas festas. Sí, vine a estas festas. Cabo de Cruz é o máximo. Bueno, estamos aquí na cociña, bueno, contanos isto que ven sendo. Isto é unha hamburguesa de mexillón, que é moi doado porque é a vianda enteira cun pouquiño de panco para que a xente deguste, todo hoxe vai enteiro o mexillón, tanto da empanada como o encurtido como un sandía, como o vapor, para que se vexa como é unha exaltación do mexillón, todo é vianda enteira. Isto é simplemente moi doado, é iso, é un pouquiño de salsa fina do fumé do mexillón ligado para poder empanalo, que a vianda enteira dentro. Somos de Valencia. Ah, ¿qué? ¿Los mejillones estos? ¿Qué? ¿Mejores? Riquísimos, los mejores. Mejor que los de Valencia, ¿no? No, estos están muchísimo bien, esto no tiene nada que ver. Bien gordotes y bien sabrosos. Aquí hay mejillón todavía. ¿Quieres lo que tú quieres? Te invitamos. ¿Con qué plato te quedas?
eu con calquera, este non o probín. Probín a hamburguesa e estaba boa. A hamburguesa mellor que do McDonald's, sí. Sí. Home, claro. Sí, probaste a hamburguesa tamén? Sí, riquísima, estaba moi boa, moi boa. Que máis probaste? Mexillóns ao vapor, un pouco de todo, empanada, está todo rico. Que tal estaban os mexillóns? Están bons, están bons. E a empanada tamén estaba boa. A empanada tamén estaba boa. A de hoxe, dijo. Sí, a de hoxe. A de onte ainda levo. Onte ainda está facendo. O mellor a hamburguesa está boa. Sí, mellor que prefabricada. Sí, está ben, sí. Hai que tomalos pouco a pouco e saborealos. Estamos con Abel, un dos organizadores de toda esta festa. Bueno, contanos un poquinho como está sendo a xornada. Bueno, a verdade que espectacular, o sea, non esperamos tanta xente, sabemos que vai haber moita xente, pero estamos desbordados, pero bueno, con traballo todo se saca adiante. E nada, a verdade que moi contentos co estancia de hoxe, todos, como está todo, seguimos traballando, e pouco máis que dicir. Agora toca que a xente, sobre todo coa mexillón, que disfrute e que poñamos en valor este produto que é tan bo, das nosas rías. Bueno, noso seguinte convidado é un apaixoado dos cabalos, pero en canto o vexan estou seguro que lembrarán moitísimos momentos que compartimos con el a través da pequena pantalla. Ele é Xacobe Pérez, que tal? Moi boas. Boas tardes. Que tal? Antes de nada, pois nada, contanos como che vai a vida? Pois mira, fantástico, estar hoxe aquí neste plató tan natural, sí. tan biolóxico e tan fresco, nunha tarde de verán, dun verán que veu con forza, disfrutando en Sanxenxo e estando outra vez no que é a miña segunda casa nas Rías Baixas, como é a vosa televisión. Pois sí. A verdade, moi contento, con moitos proxectos, con moitas colaboracións, con moita actividade social nos meses de verán, que para eso se disfruta tamén do verán. Claro. Ainda que vos vou confesar unha cousa, casi traballo máis estando de vacacións que cando estás traballando. Por qué? Porque salen compromisos e sempre de outro xeito, pois algún compromiso de festas, de encontros con amigos, de visitas que veñen a Rías Baixas, que é o noso paraíso particular, e moi contento de poder hoxe acompañarvos a todos vos. Bueno, de contado falamos de cabalos, como dicía agora na introducción, porque claro, é o presidente da Asociación Cabalo Galego, pero antes quería tratar outros asuntos contigo. A primeira pregunta parece que me resulta un pouco obrigada, non? Como ves vivir o verán do outro lado, porque seguramente moitos dos nosos espectadores máis fiéis lembrarán que Xacobe foi un dos presentadores que tivo este programa que leva xa 25 temporadas en antena. Estamos aí a piques de pillar ao lugar. Pois mira, sí, eu creo que Galloso non ten nada que facer, que se prepare, a Chol tens que pedir un micrófono, aí está, un micrófono aquí, tens que apoialo aquí, pégalo con los sí, de aquí non sai máis. Pois mira, vivo con moitísima ilusión, o estar ao outro lado da barrera, non? Vívese con tanta responsabilidade ou máis que a túa, porque ti tens que preparar os temas, eu teño a ventaxe de que xa os sei. Entón, hai que medir nas respostas desas preguntas que podes ter para poder tamén intentar, pois, lóxicamente, mergullar un pouco na personalidade, nas cousas feitas eu por facer que ten o personaxe de cada día. Pero si decir que xa hai 17 anos, no ano 2007, eu ocupaba esa cadeira e eu era o que facía as preguntas os que nos visitaban, non? E ti que tal te sintes? Pois eu síntome todo un privilexio estar aquí, pois cun das razóns de ser do verán, non? Un exemplo, pois claro, a seguir e ademais preparando esta entrevista, claro, fomos aí ao arquivo de Canal Rías Baixas precisamente pois para ver como era o verán E seguro que tedes algunha imaxe por aí para meter agora, efectivamente, aí estaba, pois estivemos aí busca que te busca no arquivo de Canal Rías Baixas, así que, se che parece, Xacobe, marchamos ata a que era temporada 9 do verán, ano 2007, así era o verán. Os de realización, que así pinchen. Era o verán, ímolo ver agora. Adentro. Ai, seguro que están pensando, equivoqueime de televisión. Pois non, están na súa televisión local. Eu tampouco me equivoquei de televisión,
porque este verán vou estar con todos vostedes. Vou estar aquí na súa televisión a máis próxima, 9 anos xa de Verán Verán, e este ano 2 novas televisións, Correo Televisión de Santiago de Compostela, a miña televisión, e como non, TV Ferrol, a televisión local de Ferrol. Ben, temos hoxe invitados de grande talento e de grande peso político. Teremos con nós o presidente da Diputación Provincial de Pontevedra, o noso amigo Rafael Louzán. Só nos queda escoitar un pouquiño de música e que non se me movan aí, porque na semana que ven moitísimas cousas máis. Bueno, pois aí estaba ese Verán Verán do ano 2007. Algúnas cousas cambiaron, non víamos esa cabeceira así con moito bikini e moito destape, non? Que tamén era o que se levaba aínda daquela, e aí te víamos, pois... Veíasme que eran 3 Xacobos xuntos, Estaba gordísimo, a pantalla en todos os pantalla, sentidos, porque naquela época, pois, lógicamente, estaba o Bo Proveito na Televisión de Galicia, estaban outras moitas colaboracións, como te falaba nesa trayectoria televisiva, Verán Verán, que tamén houve na Televisión de Galicia, Aula 2001, a mellor televisión do mundo, Galicia inteira, Noite en Blanco, A Noite Brava, Luar, Supermartes, co meu amigo Piñeiro, 15 anos de colaboración. A verdade é que foi unha, aínda que non son periodista, que eu sempre o digo, podo presumir de ter unha experiencia radiofónica de 25 anos ininterrompidos nas ondas hercianas, no grupo La Voz de Galicia, non? Co Corre Carmela que chove. Aparte de tanta televisión e tantas colaboracións que agora, pois de outro xeito, seguimos desenvolvendo. Precisamente esta semana estábamos traballando nun proxecto con cabalos para aportar a outra produtora galega que está preparando tamén unha película de un persoeiro ilustre galego e histórico, e bueno, aí estamos tamén colaborando con Isabel Coixet, por exemplo, na súa última película tan premiada na Berlinale como foi Elisa e Marcela, tamén aportando a nosa experiencia con coches de cabalos de época, da colección particular que eu dispoño, e disfrutando nas Rías Baixas deste verán que foi atípico na primeira quincena de non xulio, paraba de chover. E agora con un calorazo que isto non é normal. Viñamos agora pola autopista desde Santiago e marcaba 33 grados. Sí, segue facendo calor. E medio, pero bueno, vexo que aquí temos... Isto xa había no 2007, se non me equivoco, isto xa nos acompaña dende moito tempo. San Martín Coda, se ven fresquiño, Aí está. Isto non é atrezo, non? Non, isto podes beber cando ti queiras, aí está, para disfrutar cando ti queiras, claro que sí. Non cambiaron, Non, mantéñense fiel a... Que non cambien, Martín Coda sabe facer as cousas, Tamén podía mandar unha nécora, pero bueno. Bueno, de momento está mandando as botellas que xa me parece boa cousa. Unha nécora aquí, algo de chiscar. Bueno, sigue preguntando, que sigo preguntando que se nos marcha o tempo. Xa dicíamos, non, que traballas en moitísimos proxectos, claro, unha trayectoria longuísima, o tempo pasa moi rápido, ni máis ni menos, levo xa 5 temporadas de Verán Verán, o sea que o tempo pasa moi rápido. Contanos un poquinho de todos estes proxectos na tele, na radio, na tele, tantísimos programas que nos acabas de comentar agora. Que recordo, que relación tes ti agora coa tele, non? E que recordos gardas de toda daquela etapa na que non parabas, non? Agora te segues facendo cousas, pero a outro ritmo tamén, non? É outra cousa, sí. O maior recordo que eu gardo é o aprendizaxe que tiven para poder presentarme diante dos medios de comunicación, despois de ter a grande sorte tamén de ser un comunicador nato, pois de nacemento, porque todas as entrevistas, todos os programas onde tes unha responsabilidade require, lóxicamente, unha preparación, un estudio. Hai que facer unha investigación sobre o personaxe, sobre o lugar, a ubicación, as localizacións, e, lóxicamente, pois todo eso require enriquecer a túa personalidade, a túa persoa, programa a programa, e cada ano por moitísimo máis. Os tempos mudaron, sí, os tempos mudaron, porque eu me acordo cando viña o sonorista, que se encargaba da son, o iluminador, que se encargaba da iluminación, o realizador, o produtor, os que iban a facer a localización, non como agora, que vai un con todo, leva a súa camarita, e xa está, entón ten que facer todo, non? Entón era
eu sempre digo, e máis na radio tamén, que era a elaboración artesana da comunicación. Na radio con aqueles magnetofóns enormes, cas cintas que se cortaban e que se había que pegar con cinta con fixo, con cinta de celo, non? Bueno, pois na televisión era tamén moita artesanía, non? Era de outra forma de vivir tamén, os medios eran moito máis limitados, ahora está a digitalización das imágenes, e antes, a ver, dalle para atrás, corta por aquí, corta por lá, era todo moito máis laborioso, claro. Sí, moi laborioso, e despois, bueno, a grande experiencia de tantos programas, como decía, de coñecer a moitísima xente en moitísimas situacións diversas, non? Diego Bernal, grande periodista, que veraneaba aquí en Sanxenxo, en Bordóns, ele escribía o Diario de Bordóns todos os anos no seu tempo de lecer, Santiago da Vila, outro dos históricos que xa morreu, artistas de todo o ámbito. Eu lembro sempre con moito cariño a Juanito Valderrama na súa derradeira actuación que foi no Luar, onde sufreu tamén un desvanecemento moi grave que despois xa sería o desenlace final e fatal. Pero conocer personaxes de toda índole, de toda clase social e sobre todo personaxes que amaban e que querían a Galicia. A responsabilidade que vostedes desde as televisións deste ámbito pois é unha televisión de proximidade, porque estades falando pois que a xente de temas que lle interesan, e das cousas de aquí, claro. E cousas de aquí. Acababa de ver unha muller con un gatiño falando da protectora, me imagino, dos gatos, dun problema pois que está aquí entre todos nós. Sempre sen perder o rumbo e a localización, non? É moi importante nas teles como a nosa. Por eso o traballo que estás facendo é un traballo moi enriquecedor. Por que? É enriquecedor porque tes que captar a noticia e compartila cos teus veciños. Aquí van te parar e te digo, gustoume ou non me gustou. Sí, aquí teñen dereito a xulgar e a protestar e o que faga falta. Eu sempre digo que o máis fácil, por exemplo, no mundo da política é ser alcalde de Nova York. O alcalde de Nova York non o van a parar na rúa e botarlle en cara que non lle puxera un punto de luz. Pero diga aquí o de Sanxenxo, non? Non, aquí collo non polo pescozo. Claro. Bueno, este caso non, porque está facendo ben a parte grande tamén de carallo, que alguén bota a frente. Pero sí decir que os traballos de proximidade pois requieren, lóxicamente, a empatía cos propios ciudadanos, cos consumidores da televisión, cos nosos telespectadores, que merecen todo o respeto sempre, porque eles son os que van a xuzgar si Verán volve o ano que ven, como leva tantísimas temporadas, e me lembrabas que no ano 2007, non? 2007 a túa temporada, e isto comezaba, se non me fallan as contas, no ano 1999. Mima. O sea que xa tiña 9 anos cando arrancaba o Verán. Xa andábamos nós por aquí, moi ben. Xa andaba o Verán por aí a voltas polas rías baixas. Falando, pois un pouquiño de todos estes programas que nos comentabas antes, claro, cando era eu pequeno, lembrote, na galega, claro, con diferentes programas, o que máis lembro especialmente, porque aquilo fora un bombazo, fora aquel programa de cociña, non? A cociña, claro. É o que lembro eu, non? O Bo Proveito, claro. Despois, claro, o Bo Proveito con Xacobo. Despois, no Luar, no Supermartes, de todo aquilo no que andiveches metido, non? Naquel momento que non parabas, que lembras con máis cariño, ou aquel formato que diste, aquel era especial para mí? Mira, o que máis lembro e máis agradezco é o momento de agora, porque estou máis tranquilo e xa a experiencia vivida dos grandes éxitos. Ahora estou, dende outra objetividade, mirando, lóxicamente, pois o traballo que deu os seus froitos. O Bo Proveito con Xacobo foi un programa exitoso na televisión de Galicia, con as audiencias extraordinarias, chegamos a un 27% ás 11:30, 12 do mediodía, que se facía eso, con saludos tan importantes como o de Carlos Arguiñano ou de Arzá, que estivera tamén no programa. A verdade é que engrandeceu a gastronomía de Galicia, porque editamos tamén un libro, o Bo Proveito, que se venderan, non sei se foran 25.000 libros por teléfono, unha cousa verdadeiramente espectacular, non? Donde se collía unha escolma da cociña galega tradicional, e o que aquel entón lle chamaban a nova cociña galega, que era a cociña de fusión, o que agora vemos pois como unha cociña moi novedosa. Que tan de moda está, non? E que tanto gusta, non? Pois xa hai 20 anos que nos andábamos artellando polos fogóns de toda Galicia para descubrir como podíamos meter unha perdiz dentro dun repolo blanco, atalo e fervelo dentro dun caldo de osos. Eso se fixo na montaña de Lugo, extraordinaria. A perdiz e o sabor que collía a propia verdura, non? Ou unha tarta de fabas, con efectos secundarios, lóxicamente. Claro. Bueno, non se pode ter todo, claro. Imagínate pola tarde. Claro. A verdade que o Bo Proveito trouxe recordos moi grandes. En canto ao show,
chegar aos supermartes e descubrir aquel Xacobo que se vistía cas chaquetas de lentejuelas, con aqueles anéis, con aqueles sombreiros, que era un personaxe creado para aquel produto, non? Con un éxito extraordinario. Acórdome de humoristas galegos históricos como Carlos Díaz o Xestal, que xa morreu, que contaba aqueles contos do Xestal, compartindo mesa con Farruco, ca difunta Ana Quiro, imagínate, Ana Quiro, con Tete Delgado, con Sabela, con Paco Lodeiro, bueno, con moitos compañeiros e compañeiras que estiveron facendo a historia de Galicia ao longo de eses programas, tanto de diversión como era o Supermartes ou o Luar, onde estivemos de xurado, os primeiros xurados do concurso do humor, cando se facían aqueles chistes que nunha ocasión a Farruco non lle fixeron tanta gracia que tachara de franquista a un que contaba os chistes. E armouse un Cristo, pero dos grandes, na discoteca de Touro, que tivemos que marchar escoltados pola Policía Nacional. Mi madriña. Sí, armárase un lío grande. Eso non se mira nas pantallas, pero Farruco era unha final, o tipo, o home, aquel, non sei como se chamaba, era un señor maior xa dai da zona de Porriño, de Chapela, de Porriera, o home estaba a punto de gañar unha importante cantidade, Farruco de, non la voto, yo non la voto porque este es un blarba. Mima. Os hooligans que le acompañaban este home fixéronos correr. Vivíase con paixón aquilo, polvorosa, sí. Pero bueno, todas esas experiencias foron extraordinarias. Agora xa nesta última etapa, pois a colaboración cas películas, co cine, eu participei en películas como primeira persoa, tamén en primeira persoa, como foi el equipo Ja, con Juan Muñoz, de Cruz y Raya, donde conocín, pues lógicamente, a xente extraordinaria, Santiago Segura, a Silvia Carballal, conocí a personaxes a nivel Alfari, personaxes de ámbito nacional que tamén fixeron historia en España. Bueno, certo que a vida dá moitas voltas e a veces tamén, e disto ti sabes moito tamén, segundas oportunidades nas que hai que volver a empezar, e se che digo isto, e che digo que falo do ano 2018, aí tamén é un ano, non un punto de inflexión. Que pasou? Que pasou no 18? Pois ti me contarás que che pasou dúas veces, se non me equivoco, non? Foi cando me deu un carallazo, e perdona a expresión, pero creo que foi a mellor palabra, que pega un petardazo. E pegoume en Vilagarcía de Arousa. Eu iba a retirar o barco xa para a terra, 30 de setembro, e me empecé a topar un pouco mal, tomando un café cortado, lendo un periódico, e botaba a culpa as noticias do periódico o café que estaba moi quente. Sí, pero non era diso, non? Pero non, era un infarto miocardio, e despois desaloxáronme a Santiago no helicóptero de emerxencia, e me colocaron el cacharrito aquí, el Estén, cando entrei no quirófano, moi simpático o médico que estaba ali, me dixo, home, Xacobo, pero non me conoces. Eu con un dolor tremendo, mira, deixate de caralladas, arréglame, ou falo vivo, ou xa falo morto, e xa vou fiambre. Bueno, arregláronme moi ben no Hospital Clínico Universitario de Santiago, deixáronme con moita medicación, moitísima, pero ao mes seguinte tuve unha réplica e me deu outro achuchón. Para que me valeu eso? Bueno, eso serviume, como en todo na vida, para facer unha reflexión, para recapacitar. Agora estades traballando no Bran, pois lógicamente estaríamos moito millor na playa, como está toda aquela xente bañándose, non? Pero hai que vivir este momento, e saber apreciar este momento da importancia que nós estamos facendo nestes momentos a través das pantallas de acompañar a moita xente que o mellor non ten con quen estar. Nin poden sair da casa, hai xente impedida ou xente que necesita ter compaña e non a poden ter, polos motivos que sean, e nós temos unha responsabilidade que é poder enriquecer eses momentos e tratar de trasladar o cariño. Por eso o importante é os que están ali realizando dentro do furgón, os cámaras que están aquí de pé, ou ca grúa, ou coa iluminación, están traballando. Todos eles están pendientes de que nós podamos facer algo. Se eles non estiveran, nós non estábamos aquí. E os da casa vían en negro, na máis. Tal cual. Polo tanto, que isto non é estar só diante da pantalla, que non somos os transmisores, pero se transmite gracias aos que o traballan, que son todos eles. Pero digo que esa experiencia é o máis bonito da vida. Por eso, nese momento que me deu o infarto, cunha trayectoria tan ampla, eu fun tamén parte política no Concello de Santiago, fun concelleiro polo Partido Popular con Dosito Rodríguez, que xa morreu,
E todo eso era unha vorágine de correr, de facer moitas cousas, moitos programas. E chega un momento que te das conta de que non somos nada. De que hai que frear un pouquinho. Nada. E tamén te das conta que se non estamos, non pasa nada. O mundo seguirá dando voltas. Será unha pena os primeiros días, pero non pasa nada. Por lo tanto, o primeiro amigo que tens que ter eres ti. O meu consello para todos vostedes, todos os que andan correndo e facendo e tal, os que teñen líos de herencias. Porque isto para min, patacón máis, corre aquí o marco, corre para lá. No. Si total, ao final a leira vai quedar aí, Olvídate. O importante é ter saúde. Si tes saúde, tes todo. Bueno, si veñen os cartos, pois un pouco mellor, porque a saúde con un pouco unha nécora, como digo eu, ou con un camarón, pois vai con máis alegría. Pero tamén con un bocadillo de mortadela. Fantástica mortadela. Ben, pois eso é importante, saber marcar no ano 2018, que foi antes, e o que veu despois. Aínda que tamén teño que confesar que volvo a fallar no mesmo. Volve estar aí, sen parar, claro. Compromisos e historias. Onte reuníamonos co Club de Periodistas Galegos en Madrid, que celebraron o seu 40 aniversario con un primeiro acto, un encontro de verán no Concello de Lalín, con o alcalde José Crespo, visitamos o Pazo de Liñares, estivemos disfrutando dos autos Cuiña que nos levaron un coche de época precioso. Maravilla. E despois largamos un cocido a 33 grados de temperatura, pero un cocidazo de 240 minutos. Calculen. 240 a cantidade de orellas de fuciños que pode haber aí. Non, orellas de todos, das dulces e das saladas, e flan, e despois leite frito, e fillo, bueno, todo prohibido para min, pero bueno, foi un día. Se un día é un día, e ao día seguinte non volve a ser un día, ao día seguinte outro, foi un día, pero a verdade é que todas esas experiencias da vida son as que realmente son importantes. Por eso tamén digo que aproveiten os que teñen pai e nai e ainda lle viven a estar con eles. Digo de verdade que sí, porque é o único que merece a pena, de verdade. O demais pode fallar, pero os pais e as nais non fallan nunca. E agora no verán que fai bo día, hai que pasear con eles, hai que dar un paseiño, ir á feira, ou ir ao mercado. Que lle gusta comprar cebolas? Pois a comprar cebolas, que vai haber a feira da cebola aquí, non? Sí, próximamente aquí en Sanxenxo, claro que sí, as festas, todo, claro. Todos pa aquí. Mira, nos viñamos aquí a falar de cabalos, levamos case 20 minutos aquí de Leria, e claro, aquí temos o señor presidente da Asociación Cabalo Galego, e aínda non falamos nada de cabalos. Contanos un pouquiño que é a asociación e un pouquiño cales son os vosos obxectivos nesta asociación. A Asociación Pura Raza Cabalo Galego é unha das definicións de raza máis importantes que pode ter Galicia. Por qué? Porque os nosos cabalos teñen un morfotipo, unhas características que o definen como unha raza propia dun país. Cando eu falei isto co presidente Fraga, hai 20 moitos anos, casi 30, el me dixo, usted lo tiene claro? Dixo, yo lo tengo claro, pois que se haga, así, xa sabes como era. Bueno, que che vou contar eu a ti, claro, como era Fraga. Que se facía, non? Entón, bueno, pois eu lle dixen que isto era non só ver cabalos, era ver a identidade propia dun país, coa simboloxía histórica dende Plinio, Silvio Itálico, Estrabón, Xenofonte, Columela, que falaban dun pequeno cabalo helipométrico, Celdón ou Cieldón, un pequeno cabalo que utilizaron nas cuadrigas romanas e que foi moi famoso, un que saleu de Tui, antigua Tide romano, que se chamaba Cánfaso, e que correu nas cuadrigas romanas, eso a xente descoñece, claro. Pensaban que eran cabalos que estaban aí no monte, como na Escusa, ou na Groba, ou na Valga, en Torroña, en Bougás. Non, pero teñen algo máis, teñen a identidade propia dun país. Loitadores ante a adversidade. Tempos difíciles de moita chuvia, moita invernía, moito vento, moito ar que chega do mar, que bate contra a terra, días e noites chovendo, e os cabalos resistindo. Similitude cos galegos. A dureza que tuveron ao longo da historia dos traballos non precisamente os millores. Nin había paguitas. Non, había que traballar e dar o callo. Aí marchaban a cortar a sega a Castela ou que marchaban para Suiza non iban de axudas sociales. Non, iban a traballar, a dar o callo. Que eu non estou en contra de que a xente veña, porque veñan a traballar. O digo así de claro. Traballar hai que traballar. Hai que estar aberto o país para todo o mundo, pero nas mismas condicións. Axudas para quen o necesite, as persoas maiores, os inválidos, os discapacitados, a xente que o necesite de verdade. O resto, a traballar como a ti. Home, non queda outra. E como a min. Claro. E non ir aos mínimos.
Bueno, a verdade é que o noso cabalo foi eso e sigue sendo un loitador. A nosa raza é unha raza única no mundo. Claro, e te preguntar polas características do cabalo, porque claro, imagínome pois os cabalos pois que podemos atopar, como ti dicías, non? Vale, tienes alto e loiro, rubio, non, en como principio non, en principio non. Pois entonces ti non eres nórdico. Non. Eu tampouco. Claro. Entón como é? Somos galegos. Como é a característica deste cabalo? Ben, é un cabalo feito o territorio onde se criou ao longo dos séculos. Como é o noso territorio? Abundante, bueno, pois en toxo e en erva. Pero o chan é granito. É granítico, vale? Polo tanto, os cascos, os pés dos cabalos, son compactos, negros, duros e pequenos, para correr polas pedras. Aí está. A altura quedan baixiños, por qué? Porque cando non hai que comer, a xente queda máis pequeniño. Pés compactos e baixiño parece un cabalo de... Ti eres medio cabalo tamén. Eres medio cabalo, podía ser. Eu son máis percherón porque estou un pouco máis cebado. Podemos parecer aí. Pero é así, é un cabalo baixiño, alzada a cruz chámase onde se coloca a montura, vale? O entroncamento do cuello co cabalo, co tronco do cabalo. Esta parte como moi grosa. Aí, non, aí mide 1,40 m, máximo 1,20 m mínimo. A capa de pelo, a capa, que é o pelo que recubre todo o corpo, é castaña ou negra. Non se permiten despigmentacións blancas. Abundante crineira, as crins. Para que se utilizaban as crins antiguamente? Bueno, pois as crins utilizábanse na rapa das bestas para sanear os cabalos, e as crins máis longas, as da cola ou as do pescozo, que eran máis largas, para facer as cordas dos instrumentos de corda. Violín, violonchelo, non había fibras, había que tocar con eso. Ou as brochas, os pincéis, ou para as andas dos santos, donde se apoyan as almohadillas que van aquí, as almofadas, cando se levan os santos en procesión, pois ese recheo era de crin de cabalo, igual que os colchóns. Había que fervelas en auga, botalas na eira da casa, deixalas secar, e se aproveitaba igual que as follas do millo para facer os colchóns. Mira, e esta raza, como é o seu asentamento en Galicia? Está repartida por todo o país? Hai zonas onde abunda máis esta raza? A nosa raza tuvo unha gran sorte, que foi o incomunicado que estaba Galicia. Non había comunicacións cara ao exterior, non había grandes comunicacións cara a meseta, polo tanto quedaron un reducto como os galos, como Asteris e Obelix, sabes? Pois ali, o reducto, entonces mantivéronse en pureza racial. Hai que destacar que o Parque Nacional das Illas Atlánticas Marítimo Terrestre, Illa de Sálvora, brindounos a oportunidade, aí xa, pois 10, 12 anos, de introducir cabalos de pura raza galega, que irei a visitar a semana que ven, precisamente, para seguir criando en pureza racial ali. Ali están illados, nunca mellor dito, claro. Ben, a implantación territorial norte de Lugo, a zona de Muras, a zona do Cordal, centro da provincia da Coruña, na provincia de Pontevedra, a zona da Valga, Torroña, Mougás, entre Bayona e casi hasta Tui, vale, toda esa zona de aí, unha implantación territorial que fan a conservación do espacio, do hábitat. Un cabalo come 21 kilos de masa arbustiva. Son moi importantes, por exemplo, contra os incendios, para que o monte este cuidado, non? 21 kilos. Ni máis ni menos, o día. Se multiplicas por 17, 18.000 cabezas de gado cabalar que hai no monte, hai milleiros e milleiros de toneladas. O cabalo come durante as horas de sol. Mentras hai luz, os cabalos comen. Non paran, claro. Sempre, están seguidos. Vas polo monte e ves que están ca cabeza roendo. Polo tanto, son bombeiros voluntarios. Así os bautizamos nós. 21 kilos por 17.000 cabezas que hai por 365 días ao ano, milleiros e milleiros de extracción desa de hectáreas que non arden, que é importante. Efectivamente. Mira, e vos a través desta asociación, claro, estades pois implicados e participando en numerosas actividades, en festas, en actos de formación, divulgativos, para dar a coñecer todo este traballo e pois que toda Galicia pois se entere, non, do que estades a facer e da importancia, como estábamos falando agora, desta especie, non? Mira, parece que non nos preguntamos antes ou non falamos antes porque estás facendo as preguntas exactas que tens que facer. Hombre, isto está... Moitas grazas. Hai que pagarme máis, aí douche razón. Ibache decir que sí, é moi importante. Este ano cumplimos 23 anos da Copa Galicia. Copa Galicia de morfoloxía de cabalos e eguas de pura raza galega. Un concurso no que compiten as mellores gandeirías de toda Galicia que crían esta raza ao longo de todo o ano, dende o mes de marzo, que comezamos en Mesón do Vento, Concello de Órdenes, ata San Lucas en Mondoñedo, que acabará o 18 de
de outubro, sí. Nas feiras máis importantes, a Feira da Ascensión no Mercado Nacional de Santiago, a Feira de Teixeiro en Curtis, a Feira da Pascua en Padrón, a Feira de San Marcos en Noia. Bueno, as feiras máis importantes de toda Galicia acollen probas morfolóxicas, concursos morfolóxicos, no que compiten dende hai 23 anos machos e femias, cabalos e eguas de pura raza galega, con unha organización que é a Asociación Pura Raza Cabalo Galego, e donde tamén desenvolvemos unhas exhibicións de doma de alta escola. Para que? Para demostrar a versatilidade que teñen os nosos cabalos e a funcionalidade da nosa pequena raza, que son catalogados como poni pola Federación Ecuestre Internacional. Ben, os exercicios de doma de alta escola, conveniados coa Federación, co Plan Europeo FEADER, Europa Inviste no Rural, a Xunta de Galicia e o Ministerio de Agricultura, desenvolvese neses certámenes feriais con exhibicións de doma de alta escola e doma clásica, donde se mostra, lóxicamente, a aprendizaxe que lle damos e inculcamos no Centro de Razas Equinas Autóctonas de Galicia, en Sergú de Bocaixón, onde tamén, aparte de todas estas actividades, que son actividades diarias de doma, para poder mostralo despois fora e que a xente vexa, eu quero un cabalo como ese, mira o que fai, eu quero criar deso, animar a xente na cría. Tamén impartimos e colaboramos co curso no grado superior de Gandeiría e Sanidade Animal que se imparte no Centro Agroforestal de Sergude, en Boqueixón. Unha formación de grado superior para que os nosos mozos e mozas sexan gandeiros no futuro e sigan criando animais. Bueno, acabas de citar unha chea de concellos de Galicia onde se desenvolven estes eventos e o certo é que en todo o país temos moitísimos seareiros e seareiras do cabalo. Se te parece, Xacobe, imos ir un momento ata o concello de Meis. O municipio acaba de acoller unha das citas imprescindibles do calendario dos amantes dos cabalos, como é a súa Feira Anual do Cabalo. Pois si, en Meis ven de celebrarse unha nova edición desta Feira Anual do Cabalo nun día no que o bo tempo acompañou. Unha xornada chea de actividades e exhibicións cun éxito total de público. Xinetes e afeccionados chegados dende toda Galicia desprazáronse ata o Mosteiro para participar nas diferentes propostas que organizaron dende a Asociación Ruta Rumba e o Concello. Ademais, actividades que gustan non só os maiores, senón que tamén a rapazada. O día comezou cunha ruta cabalar en recordo de Ángel Lodeiro, quen fora presidente da Asociación Ruta Rumba e que faleceu en decembro do ano pasado. Seguiulle unha proba de andadura federada, outra pro xinetes non federados e un concurso morfolóxico de todas as razas. Tamén repetiron na programación a carreira de ponis para a cativada e a xincana. A xornada completouse cun espazo para compra-venda de cabalos. Bueno, pois aí estaba esa Feira do Cabalo en Meis, outro exemplo, non, dese gusto, desa afección que temos. Colaborei con eles hai anos, con outro equipo que estaba aí, e felicitalos a todos porque detrás dunha feira sempre hai moito traballo. Non só para os que disfrutan, sino tamén para os que organizan e para os que participan. É un chollo, claro. Que os cabalos, claro, é que o máis fácil é ir á feira, comer o polvo e ver os cabalos. Sí, pero o cabalo come todos os días, E o cabalo non entende de sábado e domingo, e hai que montar todo tinglao, e hai que preocuparse porque todo este ben organizado para que non pasen desgracias que despois poden pasar, lógicamente. Ten que estar todo aí ao punto, claro. Pero aí sempre o fan moi ben, e dámoslle moito ánimo a Ruta Rumba, que sempre fan con moito agarimo. Mira, falábamos aí de cabalos e ponis, e eu, claro, quería che preguntar tamén polos burros fariñeiros. A ver, que é iso do burro fariñeiro? Non sei se o burro de toda a vida ou que é iso. Preguntan, os burros están en extinción? E digo, máis burros que nunca houbo agora. Sempre cheo de burros. Hai burros por todos os lados, de dúas, de dúas pernas. De dúas. De catro que? De catro non. Mira, o burro fariñeiro é máis por mo huevo porque o día 2 vai a ser a carreira das burras en San Miguel. Vai a ser, e vou estar ali un ano máis, colaborando co Concello de Vilanova, que a organización, que son veteranos, todos homes e mulleres entrañables, que gracias a eles en San Roque do Monte faise esa carreira das burras. E aparte, como gusta esa carreira, Sí, bueno, hai que estar ali ás 5:30, porque ás 6 tocan as campás, botan un foguete... En marcha os burros.
É dicir tamén que, bueno, que cumpre con toda a normativa, porque se fai a lectura de microchips, comprobas a identidade dos animais, que leven os seus pasaportes, os xinetes corren todos con casco, hai un circuito pechado para facer esa carreira, despois hai cucañas, e, bueno, a orquestas, hai de todo. Ben, decía que o burro fariñeiro é unha raza que non está recoñecida, autóctona de Galicia. É un pequeno burro que desenvolveu moitísimo traballo ao longo dos séculos en toda Galicia. Para que se utilizaba o burro fariñeiro? Na zona de Corón, para levar aqueles carriños lixeiros, pequeniños que iban á feira a Vilagarcía. Ti non o lembrarás, pero ainda o lembro ali na esplanada do Río do Con, chegar un carriño verde, que eran con uns barrotiños moi bonito, e chegaba ca súa burra, e dentro levaban uns pequenos porquiños, levaban uns repolos, levaban unha verdura con un asiento que se botaba para atrás. Ben, pois o burro fariñeiro traballou tamén para levar as leiteiras dunha aldea a outra, para levar os médicos en zonas tamén onde non había mecanización. E os burros cargaban o sargazo, as algas do mar, na zona para leválo para a terra. Claro, porque a xente agora non o sabe, pero antes aboabas a terra con berberechos e con mexilóns, cáscaras e sin cáscaras. E hai zonas hasta onde botaban os percebes tamén, e botaban as algas, non, os sargazos do mar. Todo iso era traballo do burro. Claro, por qué? Porque o facía o burro ou tiñas que facelo ti. E traballabas como un burro. Ti fíxate. Sí, daí ven esa expresión, non me extraña. Que burrada, que burrada. Por qué? Porque sempre eran excesos. Excesos o pobre do animal, non? Sempre sobre o burro, non? E o burro fariñeiro? Pois o burro fariñeiro era o burro que se cargaba na casa con sacos de millo e con mando a distancia, porque o burro non é nada burro, é máis intelixente que un cabalo. O burro mandaba checar o muiño e aprendía tanto o recorrido de ir e volver que nas casas podían botarlle o millo en riba e camiñaba polas leiras, en zonas angostas. Por qué? Porque o burro é o único animal que podía chegar ao muiño. E por que non utilizaban cabalos? Porque o terreno, sempre era cara abaixo, cara ao río, era moi blando. Se metes un cabalo, que un cabalo é un animal eumétrico máis grande, máis pesado, a estrutura ósea máis amplia, quedaría clavado nas zonas blandas. O burro era moi lixeiro, o burro pode cargar hasta 3 veces o seu peso. Fíxate. Baixaba o millo, facían a moenda e volvía a fariña para arriba. E o burro aprendía para arriba, para baixo, para baixo, para arriba. Como naceu a carreira? Era listo o burro. Claro que era moi listo. E por que as carreiras de burros? Claro, moita xente descoñece, maltrato animal, pero vamos a ver. Eu son o primeiro animalista porque teño moitos animales que dependen de min e comen todos os días. Hai que ter moi claro que papel ocupa un animal e que papel ocupa unha persoa. Nada máis. Eso significa que o ser racional é a persona ten que pensar por este outro que non pode chegar a pensar e que só te dá afecto e cariño. O animal ao mellor somos nós, porque hai moito animal que non está capacitado para poder ter un animal. Eso é un tema moi serio. Pero digo, polo tanto, que os burros xogan un papel importantísimo na etnografía cultural e gandeira de Galicia. A carreira de burras de San Miguel non é simplemente chegar o primeiro luns de setembro ás 6 da tarde e todos vemos correr unhas burras, non. Iso salvar unha tradición de por qué se fai esa carreira. Porque os rapaces, cando viñan das eiras e iban para a casa de recollida, montábanse en riba dun valo e cunha cabezada de corda botábanse en riba do cabalo e botaban unha carreira. A ver, cal corre máis, a túa burra ou a miña? E aí naceu todo. Algo que xa cumple 104 anos, unha cousa así, ou 105 anos. Por lo tanto, é un valor etnográfico, cultural e ganadero, onde non se van a permitir os paus, o maltrato. Por qué? Porque eso xa quedou noutras épocas e, lóxicamente, está distante do que nos pretende. Bueno, pois, se te parece, quedamos emprazados, vémonos ali na carreira das burras en Vilanova, se cadra tamén no Museo do Cabalo de Galicia, que está en Boqueixón, en Xergudo, en Boqueixón. Ou, se te parece tamén, noutra ocasión, vémonos navegando pola Ría da Rousa, que sei que tamén é outra das túas grandes paixóns. Esa é a miña paixón, e sempre que podo, pois, podo disfrutar dunha pequena lanchiña que teño e botar unha noite en Cabo de Cruz, outra noite en Ribeira, outra noite na Póvoa, vou para Rianxo, de Rianxo vou para Vilanova. Bueno, pois, hoxe, se te parece, facemos aquí parada no Concello de Sanxenxo. Rematamos xa a entrevista, que xa se nos foi de tempo, uns cantos minutiños, pero xa, aí está. Este home sabe do que está a falar, ni máis ni menos. Iba che dicir, ti vai rematando como queiras, eu con Martín Coda remato fantástico. Xacobe, moitísimas grazas por vir ao teu programa, Verán Verán. Moitísimas gracias e a todos vostedes, moitísima saúde e moitos anos de vida e de Verán Verán.
Graciñas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán Verán, imos de contado coa nosa axenda de eventos e comezamos no Grove con Andrés Suárez, Miriam Rodríguez e Joli Sá. Van estar este vindeiro sábado 24 de agosto na Cala Raeiros do municipio Meco. Será no marco do Festival do Son do Mar. A xornada arrancará ás 8 da tarde coa actuación desta que estamos a ver, Joli Sá. A continuación, quenda para Miriam Rodríguez. A artista de Pontedeume é unha das voces revelación do panorama musical español dos últimos anos, cunha proposta que mestura talento local e escenográfico. Vai pechar a noite a Andrés Suárez na compaña da súa banda. Chega ao Grove co seu último traballo, Viaje de ida e vuelta. En Noia, concerto de Carlos Núñez. A actuación dun dos nosos artistas máis internacionais forma parte da súa xira Lugares Máxicos. O concerto de feito vaise celebrar nun lugar emblemático da vila noiesa, a Igrexa de San Martiño. Vai ter lugar o día 30 de agosto ás 8 do serán. No marco desta xira xa fixo parada noutros espazos máxicos como o Pazo Baión de Vilanova ou a Fundación Manolo Paz de Cambados. Ademais, este ano Carlos Núñez presenta o seu novo disco, Celtic Sea, froito da colaboración con Brittany Ferries para celebrar o 50 aniversario da compañía marítima que une os portos atlánticos europeos e na que viaxan 3 millóns de persoas cada ano. E xa coñecemos o programa das festas de San Ramón de Bealo no Concello de Boiro. Xa podo renderme o día que marchou, cando fin o vento apreixador nos leve con el. Van comezar o venres 30 de agosto con diferentes actos relixiosos. O sábado 31 destacamos a actuación destes que estamos a ver, de Cuncas. Esa mesma noite tamén estará por ali Pili Pampín. O resto de días a programación inclúe distintas orquestras e grupos, destacando o martes 3 de setembro, Día da Milagrosa, con París de Noia e Trébol. As festas rematarán o domingo 8 de setembro co San Ramonciño Pequeno. Sénteo, vibra entre os dous, démoslle un lugar. Bueno, que importante é facer rir, e máis nestes tempos que corren, esa é precisamente a misión do Festa Clown, que dende hai 9 anos xa enche Vilagarcía de divertidas propostas, ademais cunha fonda compoñente social. Recibimos aquí no programa, no Concello de Sanxenxo, a Nacho Fungueiriño, organizador do evento, e tamén a Pablo Muñoz, que é un dos artistas que este ano están a participar nesta edición do Festa Clown. Que tal? Moi boas, benvidos os dous a Canal Rías Baixas, o Verán Verán. Boa tarde, moitas grazas por convidarnos. Nada, graciñas a vos. Comezamos contigo, Nacho, se che parece. Supoño que xa queda moi pouquiña xente que non sabe que é iso do Festa Clown, pero bueno, para aqueles que aínda anden un pouco despistados, contanos un pouquiño que é o Festa Clown e un pouquiño cales son os obxectivos que perseguides con este evento. Bueno, pois como ben dís, a verdade é que por sorte a maioría da xente da vila e da contorna xa coñece o festival. Levamos 9 anos, 9 edicións en Vilagarcía, agardamos chegar a moitas máis. E en que consiste o Festa Clown? O Festa Clown é a festa da risa, consiste en pasalo ben, consiste en desfrutar, consiste en moito circo, en moito humor, moito clown, moita maxa, moitos espectáculos na rúa para todas as idades, pero consiste tamén en facelo de forma comprometida, facer cultura comprometida desde a crenza de facer unha cultura igualitaria, democrática e que
poida chegar a todo o mundo e ademais pois defender valores de xustiza social, non? Como este caso está un pouco a temática pois de Palestina, de non a guerra e de certos contidos que tratamos este ano, pero sobre todo vamos a traballar todo isto desde o marco do humor, da risa e do bo rollo entre todas. E despois afondamos nese contido un poquinho pois máis social, máis comprometido, pero claro, dicía eu, ninguén descoñece xa que isto do Festa Clown, porque con esta edición de 2024 son xa 9 edicións aquí no Concello de Vilagarcía. Contanos un poquinho dende as súas orixes, non? Un poquinho como foi nacendo ata este ano 2024, non? Como foi esa evolución? Entendo que ascendente, lóxicamente, con permiso da pandemia, claro está, pero entendo que sí, con unha evolución máis que positiva, non? Sí, pois mira, a verdad que é unha historia longa, porque isto comeza no ano 2000, realmente en Pontevedra, onde Pablo e un compañeiro viñeron a dar un curso de clown. De aí naceu un festival que se chamou Festiclown, que foi un gran festival que estivo en varias localizacións, estivo en Pontevedra, estivo en Compostela, despois estivemos en Vigo, e despois aí dunha situación un pouco pois da crise, da pandemia, tal, reconvertimos todo un pouco a un formato un poquinho máis pequeno que estamos facendo ahora en Vilagarcía e en Rivas Vacia Madrid, e a verdad que moi contentos de, bueno, haber atopado esta ubicación. Paralelamente o proxecto ten un lado social que sigue funcionando con o nome de Festiclown, co que estamos facendo actividades en México, en Palestina, en Colombia, en Brasil, en diferentes lugares do mundo, con especial atención a Palestina desde a outra vertente que temos, que é Payasos sin Rebeldía. Bueno, decía que un dos objetivos, non? Dicía na presentación é facer rir, pero tamén deixar o público coa boca aberta nos diferentes espectáculos. Claro, temos acrobacias, por exemplo, ou temos maxia, claro, sorprende aos nenos, tamén aos que non son tan nenos. Contanos un pouquiño os distintos tipos de espectáculos cos que nos podemos atopar, por exemplo, nesta edición do 2024, pois desas que sorprenden aí a xente, que os deixan coa boca aberta mirando para os artistas. Pois a verdade é que intentamos facer algo sempre moi variado. Xa levamos 9 anos, como dicías, xa vimos de todo no festival, entonces cada ano intentamos pois innovar un pouco, traer linguaxes diferentes, cousas que non se viron habitualmente. Lóxicamente son moi demandados os espectáculos de circo, de aéreos, de acrobacias, do máis difícil todavía. Este ano temos, por exemplo, xa noite un espectáculo de báscula rusa moi espectacular, onde chegan a saltar ata 4 metros de altura. Temos un espectáculo de maxia de peche con Miguel de Lucas, un mago que presenta un programa en la 2 de televisión, un país mágico. Temos moito clown, porque o festival sobre todo fala de humor, fala de clown. Entonces temos propostas moi variadas, vades a ver acrobacias, vades a ver saltos, vades a ver humor, vades a ver maxia, vades a ver cousas que vos van a sorprender e non agardades. Por exemplo, vos estuvetedes grabando un espectáculo de pompas de xabón. Logo miraremos aí esa reportaxe. Que veredes un ratiño. Entón, bueno, estamos abertos a facer cousas moi diferentes que sorprendan un pouquiño o público cada día. Vamos a facer Corda Frouxa tamén, bueno. Vamos a pasar por vos vide que vos vades a atopar cousas divertidas. Bueno, pues precisamente vou preguntar a Pablo Muñoz, un dos artistas que están a participar este ano neste Festa Clown, pois como sorprendeu este pasado mércores ao público en Vilagarcía co espectáculo que, se non me equivoco, chamase Prohibido Tocar, non? Fálanos un pouco deste espectáculo. El espectáculo lo he hecho hace unas horas, ha funcionado muy bien, estoy un poco tenso. Ahí está, pues relajándose un pouco. Y la verdad que muy bien, el Festa Clown tuve la suerte de estar en la primera edición y luego en otra más adelante, y la verdad que ha crecido mucho este año. El público a todas las horas está a tope, demasiada gente, muy bien, y la verdad que es maravilloso venir a estos festivales, porque es como un homenaje para el artista, porque estás en un lugar que te cuidan, que el público sabe ya lo que viene, a reírse, y el equipo es muy bueno, entonces es un homenaje para mí. Bueno, pues contanos un poquinho, claro, para aqueles que non puderon acudir a ver este espectáculo de Prohibido Tocar, contanos un poquinho, ti con que nos deleitas? Non sei se máis para os máis pequenos, para todas as idades, estas cousiñas normalmente para todas as idades, non? Normalmente. Un ejemplo, mira, mi magia no es de Bill Copperfield o tal, mi magia es magia bastante... es buena, es clásica, pero un poco... Mira, te voy a hacer un ejemplo. A ver, teño que estar atento, non? A las dúas mans e aos pés tamén. A las dos, a los pies y a las orejas. Y a las orejas, vale. Mira, el tema, este es un truco, yo lo digo, está mal que lo diga, con niños diría caca, aquí diría
un poco un truco de mierda, por decirlo de alguna manera, pero es un clásico. Entonces, mira, una mano normal, puedes tocarla. A ver, vamos Mira a que comprobar. normal. Efectivamente, no pasó nada ahí. Bien, bien. Una mano. Entonces, es el típico juego del panuelito, lo conocéis, ¿no? De toda la vida, que coges un panuelito. Repito, es un truco un poco de mierda, ¿eh? Pero bueno, pero es clásico. Lo clásico hay que verlo. Entonces, ponemos el panuelito dentro de la mano, entonces hacemos un pase mágico. Hacemos así y desapareció. Impresionante. ¿Dónde está el panuelo? ¿Dónde? Dilo. No sé, igual me aparece un sabe por la boca. Di la verdad. Tú piensas que está en esta mano, ¿a que sí? Te lo he dicho, era un truco de mierda, tío. Os lo he dicho, tío. Sí, es un poco jugar en mi espectáculo, jugar con el humor. Hay magia, pero magia desde el niño. No sé, yo desde por mis hijas, sobrinos, siempre los críos siempre quieren ser magos, este tipo de... Mira, mamá, mira, y es el placer, y sobre todo, y a mí me gusta mucho el placer, que es lo que adoro del payaso, el placer de ser malo, es decir, el placer de estar haciendo un truco que se te cae, pero pasártelo bien y estar... Y seguir intentándolo, porque en este mundo de triunfar, realmente los humanos y humanas somos fracaso, y eso es maravilloso, porque somos desde pequeños hasta que andamos, hasta que tal, hasta que aprobamos las oposiciones, lo otro, somos fracaso, y eso nos da vida y nos hace aprender, porque si no, ¿qué seríamos, no? Y es muy bello el payaso desde ese punto de vista, porque es un humor que se distancia, por ejemplo, yo he hecho monólogos, es diferente, porque ya hay un nivel inteligente ahí que crea la situación, o la comedia, que es de situación también, y en el clown es... También un poco gusto por lo absurdo en algunos momentos, ¿no? Sí, es el absurdo, de provocar una risa de hecho, pues, absurda también, ¿no? Tú no sabes realmente, hasta que no has hecho varias veces eso, qué hace reír. Mi profesor decía que tienes que trabajar de oído. ¿Se han reído? Pues mañana otra vez. Claro, y otra vez, y si no has salido buscas otra cosa. No sé, yo hago reír diciendo cosas como muy bien, ¿eh? Por ejemplo, ¿no? Desde hace 20 años. Y sigue funcionando. Y lo hago en Palestina, y lo hago en Brasil, lo hago en Colombia. Y siempre acaba funcionando. En inglés, very good. Very good. Dime hola. Hola. Very good. Con eso ya con eso ya, porque estás creando un absurdo, un tal, y un placer. Es un juego, porque la vida es un juego. Porque somos seres trágicos, obviamente, ¿no? Sí, porque claro, la tragedia es que tienes un destino, ¿no? Sí, nos persegue ahí hasta nuestro tienes un destino día, claro. Y nosotros tenemos un destino. Entonces vamos a jugar. Mire, todo isto enmascarado, Pablo Muñoz, nunha personaxe que se chama Pablo Superstar Cool, non? Sí, pero esta vez siempre más o menos hago lo mismo, es decir, más o menos... Esta vez diste unha volta, non? Ou... Sí, vas cambiando cosas, pero es así, no sé, si tú ves a Leo Bassi, a Colombagioni, a Tommy Cooper, gente de... más o menos tiendes a cosas que te funcionan, más o menos tienes un poco... marca de la casa, ¿no? Sobre todo el payaso Grock, un payaso suizo increíble, tenía siempre el público, si no le pegaba, si no se hacía la famosa caída que se caía encima del violín, si no le contrataban más. Pero es ese, y en esta ocasión, a ser el espectáculo de exterior, entonces es diferente el lenguaje, que en sala un poco tienes más escucha, el público lo tienes y notas más el latido. Aquí hay ruidos, cosas, entonces tiendes a hacerlo más grande, como la pista. El payaso de pista al final es más grande, más tal, porque es que tienes toda la pista aquí por todas partes y es otro lenguaje. Pero lo bueno del Festa Clown es que consigue eso también, porque vienen todo tipo de clowns. Claro, e o público, por exemplo, en Vila García, non? Como reacciona? Dicíades agora, espectáculos de rúa e un ambiente diferente a meterse, pois, por exemplo, nun auditorio, non? Como reacciona, non, a xente, pois, por exemplo, ao teu espectáculo? A ver, para empezar, es un regalo. El Festa Clown es un regalo porque yo tengo hijos y sé que estás de vacaciones y que te den un espectáculo de primer nivel ahí, gratuito, con unas sillas, te lo colocan todo perfecto, ya es un lujo. Entonces la familia ya es que los ves, hablan contigo luego y es que ya están así desde el principio, porque el día es largo, ¿no? Cuando estás con hijos el día es largo, que sí. Y tienes ese pedazo de regalo de tener artistas, Ariel Chiminigawa, o yo, tienes ese regalo aquí sí. y es
y el público responde muy bien, aparte de que al ser constante cada año, pues hay gente que viene, hay gente, Claro, hoy sí. me he encontrado con gente que decía que viene, no veranean aquí, pero cada año vienen para el Festa Aprovechan, Clown, ¿no? bajan y se lo dicen amigos que vienen también, que no sé qué. Yo creo que hay muchos madrileños que vienen a hacer. Sí, vamos ver despois Peleas por las sillas ya media hora antes, aí. Sí, vamos ver despois nesa reportaxe que xa comentaba antes Nacho, pois unha señora maior que nos contaba, vémolo despois, que claro, que ela tiña netos, pero que os netos xa son grandes, os netos xa non van pois por temas de traballo, de horarios, todo isto, pero que ela, ali estaba outro día no espectáculo que fomos a gravar, que ela continuaba indo ao Festa Clown, aínda que sexa maior, e dicía, isto non é moito para min, porque isto para os nenos, pero veño porque me gusta, porque o paso ben. E aí vai a pregunta para ti, Nacho, os tipos de público, porque ali outro día vimos de todo, dos nenos máis, bueno, carriños de bebé, nenos xa que xa están máis atentos a ver o que pasa, a ver como fai o truco o Pablo, por exemplo, os papás que tamén e mamás que tamén aproveitan pois coa excusa de levar os nenos, ou tamén, non, pois xa persoas da terceira idade que din, pois eu vou porque tamén o paso ben, non? É dicir, público do máis variado, non? Exacto, pois a verdade é unha pregunta que me encanta porque é algo que é unha das nosas liñas de traballo primordiais. Nós temos totalmente analizado que o público do festival é máis xente adulta que xente nena, porque normalmente con un fillo van dous pais, ou dous avós, Sí, claro. ou a veces dous avós, un pai. Temos moi claro que a maioría do noso público é adulto. Por eso os contidos, os da mañá son un pouco máis infantís en algún caso, pero sempre os contidos da tarde están moi pensados para todos os públicos, porque nós sabemos que a maioría do público do festival é adulto e pretendemos ofrecer cousas cun relato e cun nivel de espectáculo e demais que os adultos lles poidan interesar. Por eso, sí que vemos, de feito, moitísimos adultos que veñen cada ano sós a ver o festival, ou que veñen en parella, ou que veñen con amigos, e a xente maior é especialmente un público que responde moi ben. E para eso o tema das sillas é capital. O tema das sillas nunha praza, hai que atopar un sitio cómodo. Es como las tumbonas en los hoteles. Para non que den, pois está ben aí esa idea de Pablo dunhas tumbonas para ver tamén ese luxo de teño a miña espectáculos. silla, vanme facer rir aquí unha hora, non teño moito máis que facer, a verdad que é un luxo, pero bueno, sí que é certo que está unha liña que intentamos afondar moito nela desta programación. Bueno, xa o dicías ti antes, non? A través destes espectáculos tedes tamén unha serie de obxectivos, non? O fomento da cultura, esa conexión con diferentes culturas, tamén profesionais que chegan de diferentes partes do mundo, tamén máis empatía social, non? Tamén a través deste tipo de contidos. Todo isto é, en parte, o ADN, non? Ese contido tamén, ese compromiso reivindicativo social que comentabas ti antes, por exemplo, vemos aí ese símbolo, non? Da causa palestina na túa camisola, símbolo que tamén podemos ver, teño aquí a programación deste ano, a ver que foi un pouquiño de evento, que podemos ver no cartel deste ano, non? Do Festa Clown, temos aquí ese símbolo, esa sandía, e tamén aquí deste lado, pois, a bandeira de Palestina, que forma parte, ademais, en dous sitios que se vexa ben claro, non? Esa parte social e esa parte reivindicativa que tedes no Festa Clown, non? Sí, primeiro porque o público do festival son esos 6 días de celebración, de espectáculos e de cousas que ve a xente na rúa, que é un pouco o que máis visible é, o que sale na tele e demais, pero nos traballamos durante todo o ano, por unha parte para financiar o festival, por outra parte para conseguir artistas, tal, intentamos tecer unha rede de xente que despois poida colaborar con nós, e porque desde esta parte máis social de Payasos en Rebeldía, nós temos unha escola en Belén, no Aida Camp, nun campo de refugiados, unha escola de circo, e colaboramos con outras escolas de circo de Palestina, sobre todo en Nablus. Levamos indo a Palestina desde 2011, me parece, verdade, Pablo? Sí. Con Festiclown e facendo actividades ali, e facemos actividades en colexios, facemos actividades en campos de refugiados, facemos actividades en centros, en cidades. Entón, o proxecto non é solo esta parte de disfrute, sino que hai unha parte moi importante detrás. O festival é unha gran ferramenta, porque por unha parte nos permite conseguir fondos, nos permite conseguir a moitos artistas que despois implicamos na causa e veñen a colaborar de xeito solidario, nos permiten, bueno, abrir moitas portas cas administracións e colaboracións, e necesitamos ter tampouco esta parte visual que gracias tamén ao apoio dos medios nos permite difundir a nosa labor. Mire, como está agora a cousa alá, porque supoño que, claro, toda esa escola, todo ese traballo que facedes alá, agora está todo, evidentemente, nunha situación fatal, límite. é terrible, a verdade é que é terrible. Nos levamos desde principios finais do ano pasado facendo galas para recaudar fondos para enviar, levamos enviados creo que máis de 80.000 euros desde Payasos en Rebeldía. E Pablo é un dos que están máis metidos en Payasos en Rebeldía que eu, e tengo mellor máis coñecemento dos datos, pero a situación é terrible. Tuvemos agora un campo de
de 15 nenos que conseguimos traer a Madrid e a Murcia a formar en circo, que estuveron fai un mes por aquí, marcharon a principios de xullo e, claro, as cousas que nos contan son dramáticas. Nos este ano, de feito, non vamos, todos os anos vamos en setembro a facer unha edición do festival ali, e este ano vai a ser totalmente imposible, por suposto. Como se lle pode facer rir, Pablo, non? Que decía que eres experto neste tema, como se lle pode facer rir a un neno, a unha nena que está sufrindo todo o que está pasando ali en Palestina? Sobre todo que la labor del Festaclown es fundamental para todo esto. ¿Y cómo se hace reír? Sí, también me lo pregunto. El payaso tiene una cosa de mimetismo siempre. Los payasos y payasas, yo recuerdo a mi profesor que decía, nosotros íbamos a actuar a Albania y dice, no sé por qué el público allí era siempre como muy serio, en un circo todos así, ellos rompían platos. Rompo un plato y el público así. Rompo otro plato, el público así, entonces ellos se miró a Pío Vilón, a su compañero, y dice, vamos a ser como ellos, y los dos así. La gente se reía. Es el crío llega a un lugar y todo, el crío habla en chino o lo que sea y se mete. Ese mimetismo, ese convertirte en la otra persona. Y Payasos en Rebeldía, que más o menos nace por compartir sueños y esperanzas precisamente con todas las víctimas de, ya sea capitalismo, globalización, guerras, cualquier situación, pues encaja perfectamente. Yo a veces me pregunto, ¿realmente sirve? Pero al final cuando estás allí es increíble. Porque esto es solidaridad, esto no es caridad, es solidaridad. Es hoy por ti, mañana no tienes que venir a ayudarnos ellos. Que es lo que me dijeron la primera vez que fui a Chiapas, a la Silva La Candona. Recuerdo que había un compa que, un hombre mayor, dice, ¿ustedes qué hacen aquí? ¿Por qué vienen? Digo, no, venimos para colaborar con ustedes, para apoyaros, que estáis aquí. Y él dice, vale, gracias. Dice, cuando acabemos con lo nuestro, si acabamos, iremos a ayudaros. Es decir, ¿por qué es así? Es que no sabemos qué pasará mañana en ningún lugar. Y me acuerdo porque a veces me planteo, ¿realmente sirve o no? Y recuerdo una anécdota que la cuento a veces en el espectáculo, que en Gaza no es ahora porque es mucho más a lo bestia, pero cada 2-3 años ha habido bombardeos masivos, y en 2018 estuvimos con Payasos en Rebeldía y me acuerdo que fuimos a un hospital porque tuvieron que traer un montón de enfermos a Jerusalén. Ahora no pueden hacer eso, tienen que dejar allí como pueden. Bueno, había situaciones y venía una compañía de brasileños trazos de Payasos en Rebeldía, que son expertos en hospital, yo no, pero venía Televisión Española para hacernos y bueno, fuimos allí. Y me acuerdo que nos explicó una doctora, mira, en esta habitación hay un niño con su padre, ha perdido a toda la familia, el padre porque estaba trabajando, fíjate la cosa, ¿eh? Sí, sí. Y dice, tiene un trauma, dice, no habla y tardará, pero recuperará la voz. Y tiene mucho miedo a la gente, entonces ahí no podéis entrar. Hostia, pero a mí es esa cosa que dices, jolín. Entonces tenía, a ver si me he traído alguno, mira, parece que vengo preparado. Entonces un jueguecito de estos de... Digo, mira, le voy a hacer un globito al niño, digo, que está ahí. Entonces, a todo esto, que si subir aquí, no sé qué, no sé cuánto, porque tenía que salir en el telediario de la... No sé qué, estaba lo de... Sí. Porque la idea era que grabaran un poquito y luego ya meternos en habitaciones, porque en el hospital no puedes... Pero como las habitaciones, yo hago mucho para eso en el hospital también, y sé que en un hospital entras, no están cerradas las habitaciones, obviamente. Entonces yo hice corriendo un globo mientras decían, sí, no sé qué, subimos a la... Acá, ahí no entréis. Digo, sí, ahí no entro. Yo cogí, hice así, corriendo, tin. Yo me sentía, ya estaba viendo al niño sonriendo, qué guay. Estuve mirando para ti a ver qué sale de ahí. Qué guay, sí. Estoy tan acostumbrado a hacerlo que no... Entonces abro la puerta así, hago así y hago... Ahí está ese cadeliño. Mira, el niño se fue hacia la pared, así en la posición del loto, y empezó a temblar. El padre, que era gigante, empieza a empujarme. Y yo así, y en ese momento digo, look, magic, look, hop, mira, look. Yo estaba muy nervioso, look, y entonces se lo pasé al padre, cógelo. ¿Sí? Tíralo ahorita. Tiro así. Es una cosa rara. El caso se hizo un poco, lo dejé el globo, mal rollo, ¿no? Me fui con el mal cuerpo, tremendo. Y estaban las payasas detrás, que ellos son puros de hospital, arriba, y entonces cuando subo a la segunda planta me agarra una manaza, digamos así, y digo, stop.
y era el padre, casi me arrastra a la habitación y veo al niño así, es que de verdad estaba en la posición del loto, así, en la cama, y estaba así. Fue alucinante, yo pensé que había un problema y cuando realmente el padre quería que hiciera veía que su hijo estaba, claro. y no hablaba, pero decía... Era increíble, digo, si este niño todavía se puede ilusionar, es que la humanidad saldrá adelante, espero. Bueno, pues desde logo sí que, carai, vaya historia, non? Volvendo a esta parte social da que estamos falando, pero xa de volta en Galicia, tamén aquí en Vilagarcía sobre o Terreo tedes tamén outra implicación social moi importante que traballades e implicades a distintos colectivos sociais da contorna, non só de Vilagarcía, senón tamén que usuarios que participan en eses colectivos chegados de toda a contorna próxima a Vilagarcía. Contanos un poquinho cal é o seu traballo dentro do Festa Clown, un poquinho como son as actividades e implicación que teñen en toda esta programación. Bueno, unha das principais é un traballo que facemos con Eles, que é unha asociación de xente con discapacidade cognitiva e física cada ano. Facémoslo con Eles e con Clámide, que é o grupo de teatro local. Con eles preparamos un espectáculo anual, ensaiamos desde abril, maio aproximadamente, preparamos un espectáculo de 20-30 minutos todos os anos, e este ano, como non vai a ser un espectáculo sobre as Olimpiadas, que poderedes ver o venres ás 11 na Praza de Galicia, e aí, bueno, pois a verdade é que pasamos por todos os deportes así máis de éxito e coñecidos, e é moi divertido. A verdade que para eles é unha forma de sair un pouco da súa rutina, de facer unha actividade lúdica e ao mesmo tempo ten moitos valores como a psicomotricidade, a atención, a memoria, e despois que fan moi ben. Nos levamos moitos anos traballando na inclusión como cultura activa, que un pouco a cooperativa que traballamos, vimos de crear ahora un espectáculo co Centro Dramático Galego, o primeiro espectáculo sobre inclusión así a nivel grande, a esa escala en Galicia, e é unha cousa na que nos fixamos moito. Despois traballamos cos nenos do campamento, traballamos con outro tipo de colectivos, ven xente de outros lugares, por exemplo, veu a xente de Diversidade con unha batucada tamén inclusiva que teñen da súa asociación. Entón, todos os anos intentamos abrir aí certas portas tanto a colectivos como a temáticas. Unha temática que temos así moi transversal tamén é que todas as mañás facemos unha serie de contadas de narración familiar máis orientada cara ao feminismo, igualdade. Entón intentamos tocar un pouco diversos paus e diversos colectivos. En total máis dunha vintena de espectáculos que compoñen esta programación de 2024 do Festa Clown. Se vos parece, vemos agora esa reportaxe, por ali estivemos polo Festa Clown, en concreto na Praza de Rabella, onde organizaron un maravilloso espectáculo de pompas de xabrón, e o que dicía antes, non? Tanto os máis pequerrechos, papás e mamás, e por suposto tamén avós e aboas, gozando dese espectáculo de pompas de xabón. Vémolo nesta reportaxe. Xa levamos varios anos vindo, dende que teñen así, a pequena ten 4 anos, pois ten uns 3, e a maior xa leva un par de anos vindo tamén. Nós non sabíamos nada, dixéronos uns amigos que viñéramos mirar e viñemos cas nenas para ver un pouco como funciona. Fabuloso, fabuloso. E o tempo nos acompaña un montón. Estamos encantados da vida con estas festas. Coas dúas, sí, para que pasen ben, para que estean un rato entretenidas, así nas festas, que non sea todo o día ir ao parque, á playa e pouco máis. Está moi ben esta iniciativa. Pareceme ben, está moi chulo, vamos ver a ver que tal o fan. Pareceme unha idea boísima, onde os nenos poden disfrutar de actividades na súa vila e todos disfrutamos un poquinho de estar cos nenos, co bo tempo, cando permite, e, bueno, disfrutamos das actividades que nos ofrece o noso concello. Hai de varios tipos, hai maxia, hai xogos, varias cousas, acrobacias e malabares e cosas así. Vamos a ver un circo e o Festa Clown é unha festa.
Nos han invitado en esta edición y estamos muy contentos, es la primera vez que estamos aquí en las Terriñas Gallegas. Nuestra compañía se llama Siete Burbujas y en este caso nuestra propuesta es un espectáculo que tenemos de pompas de jabón que se llama Burbuja. Y es un espectáculo que llevamos muchísimo tiempo de desarrollo, o sea que nos vamos a pasar fenomenal aquí y estamos muy contentos de estar aquí, la verdad es que ha sido una sorpresa. Este espectáculo lo ha hecho realmente el público, porque llevamos tanto tiempo jugando con él y es muy interactivo, o sea, participamos mucho con la gente. Entonces la respuesta ha sido inmediata y se ha ido evolucionando solo con el público, o sea, ha sido el público el que lo ha hecho, o sea, las partituras de pompas de jabón no, pero todo lo que, o sea, tiene dos partes, una parte es muy técnica de jabón, que hacemos muchísimas cosas con el jabón, y el otro es todo de participación con el público, entonces lo ha hecho él. Es muy divertido y me lo paso muy bien cuando vengo a ver. Está chulo, que guai, que mola, que fan moitas cousas. Para todos, o que pasa é que eu non teño netos pequenos, que todos son grandes xa, non? Pero bueno, eu disfruto deles tamén. Estamos encantados, de verdad que sí. Están comprometidos con nenos con discapacidade e outras asociacións, o cal é unha iniciativa moi boa porque estamos incluindo os nenos na sociedade, porque non deixan de ser nenos e teñen que disfrutar tamén de todas as actividades igual que os restos. Bueno, pois aí estaba esa proposta, xa vedes que o pasaron en grande todos os asistentes a ese espectáculo aí en Vilagarcía e o que dicíamos antes, non? 20 espectáculos, moitos galegos, pero tamén de diferentes partes do mundo. Temos tamén este ano artistas, non? De Madrid, de Euskadi, de Valencia, en fin, de moitísimos lugares, non, Nacho? Sí, é unha premisa fundamental, intentamos que o festival manteña a súa vertente internacional, temos xente de Colombia, temos xente de Marrocos este ano, temos xente de Euskadi, de Valencia, de Cataluña, de Barcelona, de Castela-Mancha, a verdad que intentamos facer un pouco un percorrido por diferentes xeografías, amosando un pouco os diferentes estilos de circo e nivel que hai en varios lugares. Sempre mantemos un núcleo mínimo dun 50% de compañías galegas e intentamos primar tamén moito as estreas, entendemos que un festival ten que saírse un pouco do que é a programación o uso e habitual dun concello e ten que traer cosas un poquinho diferentes, non tan habituais e que non se ven en calquera concello da contorna habitualmente, por eso apostamos moito polas estreas e por espectáculos novos, ademais de por esta variedade de orixe xeográfico. Claro, ia dicir, 4 estreas absolutas no Festa Clown e tamén 6 estreas en Galiza, ese dato xa demostra un poquinho o nivel, non, deste ciclo, non? Claro, esa é un pouco a idea, ver cousas que non estuveron previamente en outros lugares, primeiro por nivel e segundo pola novidade. Non sabemos que como contábades, non só xente de Vilagarcía, de Cambados, de Catoira, etcétera, se chega ao festival, sino que ven xente de todo o país, acércase incluso xente do Estado a ver o festival, entón intentamos ofrecerlles cousas pois, que non viron xa nas principais cidades ou en outras programacións, sempre ca calidade como premisa básica. Eso é o primeiro e a partir de aí sí que intentamos facer unha mestura un pouco de estilos, de orixes e de novidades. Bueno, xa estamos prácticamente na recta final, podemos dicir, do Festa Clown, no momento no que vamos a emitir este programa. Un pouquiño, así a bote pronto, un pouquiño unha valoración, un balance por parte da organización de como foi indo, non, este Festa Clown. Como estás vendo a cousa? Pois mira, todo o que levamos feito ata agora estamos moi contentas desde a organización de como foi. Primeiro, porque a verdade que temos a sorte de ter un público totalmente fidelizado, que enche as prazas e que vai a todos os pasarrúas, todas as actividades, todas as cadeiras ocupadas, xente de pé. A ese nivel non temos ningunha dúbida, moi contentos tamén ca colaboración do Concello, ca colaboración das entidades que financian o festival, pois como a Gadí, como o Ministerio de Cultura, e nos moi contentas porque as cousas van funcionando. Un traballo duro, son días intensos e temos pero un traballo maravilloso. Temos a sorte de estar con artistas, de estar co público e de facer algo que perdura un pouco na conciencia e nas comisuras dos beizos das persoas, non? Entón, é o mellor traballo do mundo. Mira, de cada ano que ven, claro, 10º aniversario do Festa Clown, o ano que ven,
Claro, unha cifra destas redondas que se soe dicir, supoño que xa teredes en mente pois algunha cousiña especial, supoño que aínda non se pode desvelar nada, pero polo menos sí, non tedes aí cousiñas especiais preparadas, non? Hai 2, 3 cousas aí xa miradas que estamos vendo para o ano, pero bueno, vamos a acabar esta ben, vamos a acabar esta 100%. E despois xa empezaremos a pensarnos, durante todo o ano vamos a moitas feiras, a moitos festivales, vemos cousas, preparamos producións, e sí que hai un par de cousas que queremos facer para o ano que ven un pouco diferentes e especiais con este 10º aniversario, pero bueno, temos un ano para preparalas para que salga todo perfecto. Aí está, bueno, pues aí estaban esas propostas que nos chegaban dende o Festaclown de Vilagarcía, que dende hai 9 anos xa se celebra na cidade de Vilagarcía, unha festa, como din eles, unha festa chea de risas, risas rebeldes que funcionan como un arma de diversión masiva. Con esta frase imos aproveitar para ir despedindo xa o verán desta semana, e imolo facer co cartel do Rock in Ría, que se vai celebrar en Rianxo os días 6 e 7 de setembro. Por ali estarán Dios que te criu, SES, La Matumbá, Mondrau, Monolius Dob, cos que aproveitamos hoxe para despedir este programa. Non sen antes, pois agradecerlles aos nosos convidados do Festaclown que estivesen connosco aquí no Concello de Vilagarcía nesta tarde tan maravillosa. Temos por aquí esta recua de copas de Martín Kodax, así que se vos parece, pois brindamos, nin máis nin menos, con noso viño de cabeceira. Moitísimas grazas por achegarnos ao programa. Moitas grazas a vos. Toda esta noite, pasas de min e sempre miras pa outro lado. Tô cansao, batestes noutro e ahora estou debilitao. Tô cansao, e non podo parar, e non quero parar, e non podo parar. Hoxe toca bailar, desordenas a miña mente constantemente. Toda esta noite. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo.